Moi bons días a todos a todas, membros da corporación, medios de comunicación público asistente a este pleno. Damos comenzo ao pleno ordinario do mes de xaneiro. Punto primeiro, aprobación se procede dos borradores das actas das sesións celebradas os días 29 de xuño de 2024 ordinaria e 29 de agosto de 2024 ordinaria. Aprobada por asentimentos. Punto seguinte. Punto 2. Dar conta das resolucións ditadas pola Alcaldía e os seus delegados entre o 17 de decembro de 2024 e o 21 de xaneiro de 2025. Punto seguinte. Proposta de nomeamento de don Ignacio Frutos Ruiz como fillo adoptivo de Ferrol. Para a presentación da proposta polo Grupo de Goberno ten a palabra a súa voceira. Moitas grazas, alcalde. Bos días, boas tardes a todos e a todas, compañeiros e compañeras de corporación. Un saúdo moi especial a toda a xente que está hoxe neste salón de plenos vindo este pleno. Hoxe traemos a pleno a aprobación definitiva do nomeamento de don Ignacio Frutos Ruiz como fillo adoptivo da cidade de Ferrol. Mediante este nomeamento, xa sabemos que o Concello o que quere facer é un recoñecemento especial á figura de don Ignacio Frutos polos seus méritos e cualidades, pola súa implicación, pola súa preocupación coa cidade e por amor demostrado pola mesma sen haber nacido nela. Tras a aprobación no pleno do 29 de agosto de 2024 do inicio do expediente o inicio da tramitación deste recoñecemento, abrirse un plazo para que os cidadáns de Ferrol puideran dicir o que considerasen oportuno ao respecto. É unha satisfacción poder afirmar que tivo unha resposta totalmente favorable, con máis de 330 mensaxes de apoio por parte dos ferroláns, uns dos índices de participación máis altos que se han dado neste tipo de distincións, dato que demostra que o amor de don Ignacio Frutos por Ferrol é recíproco. A nosa cidade valora moi favorablemente e agradece a súa dedicación por Ferrol. Os méritos profesionais de don Ignacio xa son coñecidos por todos de sobra, dende a súa toma de posesión como almirante do Arsenal de Ferrol no ano 2021, a súa implicación coa cidade foi exemplar, pero o verdadeiro mérito que importa para a súa concesión deste nomeamento como fillo adoptivo é a súa colaboración con Ferrol en todos os sentidos. Sabemos que a súa vinculación con Ferrol vai máis aló do profesional, que teñe un forte componente sentimental. E gracias á mistura destas dúas cousas, deste cariño por Ferrol unido á súa carreira profesional, fíxose posible que as instalacións militares abríranse dun xeito definitivo aos cidadáns, que Ferrol e o Arsenal estean hoxe máis unidos que nunca, formando parte dun todo e non de forma separada. A súa implicación nas carreiras populares, na nosa Semana Santa, a apertura de rutas turísticas para que os ferroláns coñecesen a vida que hai detrás dos muros do Arsenal, a rodaxe de Rapa, que deunos un toque totalmente internacional, os concertos no patio de armas do cuartel de Dolores, o magnífico espectáculo de danza, en fin, todos son tantos os exemplos deste acercamento propiciado por don Ignacio, e tanto que don Ignacio ha feito por unir a Ferrol que por facelo visible en todas partes, é tan palpable a súa dedicación que é maravilloso poder devolverlle desta maneira tan bonita o noso agradecemento nomeando o fillo adoptivo da cidade. Por último, non podemos pasar por alto o papel fundamental que tivo don Ignacio Frutos no feito de que Ferrol comenzase a cumprir, como xa dixen no anterior pleno, un sono perseguido por todos e esperado por todos, como é a modificación do muro do Arsenal Militar para que todos podamos ver os magníficos edificios que hai detrás deses muros e para que finalmente Ferrol estea verdadeiramente aberto ao mar. Por todo isto, porque cremos que don Ignacio Frutos é un perfecto embaixador da nosa cidade e cremos que este esforzo, xenerosidade e sentimento que ten por Ferrol fan no merecedor da distinción de fillo adoptivo de Ferrol. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Polo Grupo de Ferrol en Común ten a palabra o seu portavoz, o señor Suárez. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e todas, compañeros e compañeras de corporación.
todas as persoas que vides a este pleno, en especial a xente da Noviña, esperado que vos acheguedes máis aquí ao Concello para escoitar as nosas palabras, que son as do Concello de Ferrol. Bueno, en primeiro lugar, nos imos manter o noso posicionamento que mantivemos inicialmente na apertura do expediente, que o noso voto en contra, se o anticipo, e vou explicar un pouco os motivos da nosa posición. En primeiro lugar, Ignacio Frutos foi almirante de Ferrol por unha circunstancia accidental durante un escaso marxe de tempo e nomeado polo Ministerio de Defensa, é dicir, en definitiva, este otorgamento máis que unha persoa a unha institución, e nos estamos en contra de que este tipo de nomeamentos como fillos adoptivos se dean a institucións, máis cando se ter nada en contra do Arsenal, ni do Ministerio de Defensa, ni das instalacións militares do Concello, pois hai unha fronte económica aberta dende hai moitísimo tempo con esta institución que ocupa o 20% do noso solo da cidade, que é un dato obxectivo, que non paga o imposto de bens inmobles ni ningún tipo de tributo, e que mesmo o Partido Popular apoiou noutro mandato pedir unha compensación ao Ministerio por esa falta de pago dun tributo que podería servir para aplicar a moitas cousas públicas no Concello, non vou dicir cales, pero moitísimas en moitos ámbitos de emprego, de benestar, de deportes, aproveitando que está aquí o Club de Atletismo de Ferrol, e que non se fai. Creemos que este tipo de nomeamento abre un precedente que non é bo para a cidade, porque realmente o que se fala na exposición é do amor por Ferrol, eso calquera de que estamos aquí podemos sentilo, pero non temos un nomeamento por parte do Ministerio de Defensa, que é o único mérito que ten esta persoa, sen ter nada en contra del, que xa yo manifestei personalmente, pero como digo, significa un precedente que non é aceptable para Ferrol en común. Por lo tanto, creemos que hai moitísimos máis referentes na cidade a nivel social, a nivel de loita laboral, a nivel de loita veciñal e a nivel de implicación no tecido da cidade para ser nomeados fillos adoptivos máis alá dun cargo militar que, como digo, é circunstancial, que ocupa 2 anos, 4 ao máximo o seu posto na cidade de Ferrol e que simplemente cumple o seu deber. E, por último, recalcar que esa apertura que se di pola voceira do Partido Popular do Arsenal non sei onde está, máis aba de eventos puntuais como unha carreira ou un concerto, seguimos sen poder acceder como noutras cidades, como Cartagena mesmo, o Arsenal diariamente para visitar unhas instalacións que creo que non podemos ser tachados de perigosos para poder pasear por elas, e o de abrir Ferrol ao mar está moi ben, e o demás o definiu moi ben, que poderemos ver o que hai detrás da muralla, pero non acceder. Creo que eso é algo que aínda queda moito por percorrer nese sentido e, por lo tanto, non podemos apoiar este nomeamento polo exposto e polas políticas conservadoras que aplica o Ministerio de Defensa no ámbito que lle corresponde. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Polo grupo do BNG ten a palabra o seu voceiro, señor Rivas. Grazas, señor Rei, bo día a todos e a todas. E, en primeiro lugar, saudar as persoas que hoxe nos acompañan neste pleno, sobre todo aos rapaces e rapazas, que seguramente algúns deles por primeira vez van a asistir a un debate no maior foro de debate político que ten esta cidade, que é o pleno municipal, e que esta primeira proposta que vostedes nos traen creo que carece de moitos requerimentos necesarios para poder levala adiante. A primeira é que vostedes rompen con esta proposta un criterio que existía nesta cidade, e era que propostas como esta de declaracións de fillos predilectos, de fillos adoptivos ou mesmo de nomeamento de rúas e espazos públicos na cidade se fixera por unanimidade. Vostedes decidiron romper un criterio que até de agora imperaba para tomar este tipo de decisións e que mesmo vostedes argumentan para xustificar que personaxes recoñecidas na cidade como Amada García non teñan un espazo público porque non existe a unanimidade que vostedes neste caso parece que obvian. En segundo lugar, creo que cada vez se fai máis contradictorio un nomeamento como este, que creo que a todos e a todas non se nos escopa que o que subxace detrás é o intento por parte do Partido Popular de establecer un vínculo cada vez máis profundo cun ente como é o Ministerio de Defensa,
que para esta cidade ten moitísimos, lle provoca moitísimos problemas e ten moitas cuestións pendentes de resolver. Se a isto ademais lle engadimos que estamos nun contexto político mundial no cal a vontade e o interese por incrementar o gasto militar cada vez se fai máis evidente e que a deriva debería pasar por unha política tendente a reducir ese gasto militar e apostar pola paz en todos os ámbitos, non parece que teña moita lógica esta vontade de ascribir a unha entidade civil como é a Administración Municipal a unha entidade militar como é o Ministerio de Defensa, a través de nomeamentos como este que vostedes pretenden facer hoxe neste pleno. Se a isto lle engadimos que o Concello de Ferrol ten un problema grave sin resolver, un problema singular que non existe en ningunha outra cidade do Estado de perda de ingresos produto do déficit que o Ministerio de Defensa ten con esta cidade pola ocupación de máis do 20% do solo urbano deste Concello, que supón millóns de euros e que en ningún momento, por ningún interlocutor válido dese ministerio se pretende abordar. Tamén é certo que por parte do goberno local nunca se fixo o aceno por querer abordalo, pois parece que este nomeamento tampouco carece de moita legitimidade nin de moito senso. E se a isto lle engadimos que os condicionantes desde o punto de vista urbano que ten para o futuro da cidade as implicacións que o Ministerio de Defensa supón para o Concello de Ferrol desde o punto de vista de que é unha cidade dividida en dous, onde o ámbito hacia o cal deberíamos medrar a incorporación de todos os terreos que existen tras esa muralla e que agora se pretende sustituir por unha valla e que non vai a permitir o acceso de todas e todas nós a ese patrimonio construído e que está a limitar o futuro da cidade sin que por parte do Estado nin por parte do Ministerio haxa ningunha vontade en abordar esta cuestión, sumado a que no corazón da cidade, nun espazo central como é Sánchez Aguilera, se pretende desenvolver unha operación especulativa construindo 460 vivendas nunha cidade onde o 20% delas están baleiras e un gran contentor comercial cando o pequeno comercio desta cidade esmorece, pois parece que tampouco sexa o mellor obxectivo de cara ao futuro, por moito que se poidan desenvolver carreiras populares de xeito puntual polas rúas do Arsenal ou se desenvolvan concertos no dique que existe en eses espazos. E se a isto lle engadimos que o respeto polo patrimonio construído de tan alto valor que existe na nosa cidade, con exemplos evidentes, como pode ser o cuartel de Dolores ou mesmo a fábrica de subsistencias, non existe por parte do Ministerio de Defensa e se desenvolven proxectos que carecen de control municipal. É certo que tampouco houve ninguna intención por parte deste goberno para saber que é o que se pretende facer en ese espazo próximo a este ben declarado de interese cultural. E repito, ben declarado de interese cultural, diante do cal, ande a hoxe, non sabemos que é o que se vai a facer. Pois parece que a relación sobre a cal vostedes parece que basean esta declaración cun ente como é o Ministerio de Defensa, dependente da Administración estatal, non é que sexa totalmente beneficiosa para os intereses da cidade e por eses motivos desde o Bloque Nacionalista Galego ímonos opoñer, como xa o fixemos no pleno en que vostedes presentaron esta iniciativa por primeira vez a esta declaración. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Polo Grupo Socialista ten a palabra o seu voceiro, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. En primeiro lugar, sumarme a benvida ao público que hoxe nos acompaña e, dende logo, a esa rapazada, a todos eses atletas, todas esas atletas pequeniños que hoxe están aquí con nós, a que lles desexo que teñan unha feliz carreira tamén deportiva. Hoxe vimos aquí a este pleno con esta proposta de nomeamento. Eu que verdadeiramente tiven a oportunidade de convivir co almirante Frutos a meirande parte do seu mandato como vicealmirante e almirante do Arsenal de Ferrol, pois creo que efectivamente
todas as cuestións que se sinalan na moción son así. A verdade é que, independentemente de que o almirante Frutos é un funcionario do Estado, é un militar, obedece como obedecen os militares ordes, é evidente que a súa pegada en Ferrol é unha pegada notable, porque efectivamente, tal e como se ten dito, a relación que mantivo dende o primeiro día con esta institución, co Concello de Ferrol, foi francamente boa. Se mo permiten, é certo que, en xeral, hoxe estamos a romper unha cuestión que viñamos mantendo, non? Que sí que é verdade que, en xeral, todos estes nomeamentos se fan por unanimidade. Pero eu non teño ningún argumento, o meu grupo non ten ningún argumento, porque, como digo, vivimos ese momento. Dende o primeiro día da toma de posesión, o almirante Frutos amosou claramente que tiña un coñecemento moi profundo da cidade, que tiña o desexo e a vontade de algún xeito dar a coñecer o patrimonio militar que moita xente, incluso moitos dos cidadáns de Ferrol aínda hoxe non coñecen, e que traballou a prol de facelo posible cunha relación moi directa co Concello de Ferrol, permitindolle a moitos cidadáns poder acceder a esas instalacións militares que efectivamente son do Estado, teñen que estar protegidas porque son instalacións militares aínda en uso, que é o que fai desta cidade unha cidade tan particular. Dende logo eu o que sí que non vou a facer é renunciar a que decisións ben tomadas por parte do Goberno de España, como foi a decisión de enviar como almirante a Ignacio Frutos a Ferrol, un magnífico almirante, me pasen desapercibidas, e moito menos cando tiven a responsabilidade de facelo como alcalde. Polo tanto, coincido en que este nomeamento é merecido. Eu creo, e o noso grupo vai a votar favorablemente. Dende logo creo que a Armada en Ferrol dá moito máis do que quita. Eu creo que hai que ter en conta que se Ferrol hoxe existe como cidade é porque hai 300 anos aquí había un arsenal militar, porque vivimos da construción naval, non solamente Ferrol, sino tamén Ferrolterra, e porque creo que se agora temos vos datos económicos, menos emprego, máis persoal a traballar, é porque ese cliente que é a Armada está a desenvolver, entre outras cuestións, a serie máis importante de fragatas que tivo nunca este país. 9.500 millóns de euros, 10 anos de carga de traballo, que é unha constante na historia da nosa cidade. Niso tivo moita culpa o Goberno de España e a quen delegou o Goberno de España nesta cidade como foi o almirante Frutos. Polo tanto, nunca vou a renunciar á condición que ten esta cidade de cidade vinculada ao mar. Cidade vinculada, entre outras cousas, á construción naval militar. E, dende logo, tampouco podo compartir discursos digamos que ás veces reclaman carga de traballo para o naval e en outras ocasións, como parece que se fixo hoxe, tiran por terra unha condición que, como decía, ten esta cidade dende o primeiro día. Naturalmente, sí que creo que este tipo de nomeamentos se deberían, na medida do posible, de facer por unanimidade de todos os grupos políticos, cando sexa posible, pero, dende logo, a min me parece que é unha honra que hoxe propoña o grupo de goberno un nomeamento que eu considero un nomeamento non solamente ao señor Frutos, sino ao goberno de España polo que está a facer por esta cidade. Polo tanto, nós imos a votar favorablemente a esta moción. Moi ben, creo que podemos votar, non? Ou queren unha segunda ronda? Votamos, non? Moi ben. Votos a favor da proposta. En contra. A proposta é aprobada por 19 votos a favor e 5 en contra. Moi ben, pasamos ao seguinte punto. Se lles parece, o 4 e 5 facemos
exposición conxunta do 4 e do 5, ainda que a votación sexa diferenciada. Ten a palabra para a defensa da proposta a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, e boas tardes a todas e a todos. Saudamos aos que nos ven, aos que nos escoitan e tamén aos que nos acompañan hoxe aquí neste primeiro pleno ordinario do ano 2025, logo de ter celebrado xa un pleno a principios do ano para aprobar definitivamente os orzamentos. Un saúdo especial aos nenos e as nenas que nos acompañan hoxe aquí. Vou ser moi breve para non aburrilos. Quen sabe, o mellor algún deles, pois o día de mañá en poucos anos, é un concelleiro ou unha concelleira como a nos hoxe. Ojalá. Este é o primeiro pleno ordinario. Esperamos que este ano 2025 sexa un ano importante para Ferrol e para todos os seus veciños e veciñas. Brevemente, nestes dous puntos, punto 4 e punto 5, traemos dúas remesas de facturas. Unha remesa con 7 facturas de suministro eléctrico, correspondentes a algúns meses do ano 23 e algúns meses do ano 24, que suman en total 605.181,31 euros. E a outra remesa é de 10 facturas que suman 9.158,57 euros e que corresponden a facturas do ano 2022 e tamén do ano 2023. Son importes pequenos, un é de 73,14 euros e, como dixen, suman 9.158 euros. E, como corresponden a exercicios anteriores, trátase dun recoñecemento extraxudicial de crédito. Seguindo o procedemento establecido, xa foron previamente levadas á Comisión de Contas, polo tanto, propoñemos aprobar o recoñecemento extraxudicial de crédito correspondente para habilitar o crédito necesario e suficiente para a súa tramitación e pago. Moitas grazas. Moitas grazas. Señor Rivas, vai intervir. Grazas, señor Rei. Únicamente dúas consideracións respecto destes dous puntos. O primeiro que ten que ver cunha factura que vostedes remiten produto da calibración dun sonómetro. Agardo que isto cando menos sirva para que empecen vostedes a tomar algún tipo de decisión respecto de unha problemática que existe na cidade e que parece que no momento actual xa non teñen argumento para non poder actuar, e que xunto con algunha outra medida que creo que sería oportuno que implementaran de maneira próxima coa aprobación dunha ordenanza de ruidos se poida, cando menos, dar cumprimento a un marco normativo que leva moitísimos anos sin regularse en esta cidade. En segundo lugar, quixera facer referencia de maneira sucinta ao que ten que ver coas facturas relativas ao suministro de electricidade. Sobre todo porque teñen que ver cun gasto significativo para esta cidade e que unha vez máis se achegan a este pleno municipal a través de recoñecementos extraxudiciais, é dicir, sin contrato, e non só eso, sin que exista unha planificación para saber como se vai abordar esta cuestión e este problema por parte do goberno local. Non existe a mínima planificación nin para mellorar a sustentabilidade das infraestructuras municipais e reducir este gasto nesas infraestructuras municipais. Non existe tampouco un criterio para desenvolver os investimentos necesarios que permitan a reducción dese gasto, e tampouco existe unha proposta de xestión deste servizo, é dicir, o suministro eléctrico na cidade de xeito alternativo, a pesar de que se teñen presentado propostas, en concreto por parte do Bloque Nacionalista Galego, para non depender de comercializadoras e que os custes se puderan, cando menos, controlar e non sufriran incrementos exponenciais como que se están a sufrir de maneira reiterada e que os levaron, incluso no seu momento, a ter que aprobar xunto co anterior goberno o destino do superávit que existía en este concello a pagar facturas de suministro eléctrico que estaban a xestionar as grandes comercializadoras no concello de Ferrol. Que vostedes pasen por este punto de punta sin dar ningún tipo de explicación ao respecto
de cal é a alternativa que nos propoñen para o futuro desta cidade, pois, sinceramente, creo que non deixa en moi bo lugar a labor que vostedes teñen que desempeñar nesta cidade, que non é máis que xestionar os nosos recursos e tomar decisións para que se xestionen de maneira efectiva. Moitas grazas. Moitas grazas. Moi ben, votamos. Punto 4, votos a favor. En contra. Abstencións. As propostas son aprobadas por 13 votos a favor e 11 abstencións. Punto 5. Bueno, é que a votación é separada. Vale. Votos a favor. En contra. Abstencións. A proposta é aprobada por 13 votos a favor e 11 abstencións. Seguinte punto. Punto 6. Dar conta do informe de morosidade do PMP correspondente ao cuarto trimestre de 2024, de cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Ten a palabra novamente para a defensa da proposta a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois grazas de novo, señor alcalde, e brevemente tamén en atención ás persoas que teñen pedida a palabra para falar neste pleno. Non me vou a estender neste dar conta. Simplemente, pois, dar conta de que o Concello de Ferrol cumpre o período medio de pago, tanto en termos legais, 51,62 días, como en termos económicos, 22,81 días. É un gran traballo conxunto de coordinación entre todos os servizos municipais e eu quero agradecer este traballo e esta coordinación que se fixo un esforzo especial para actualizar e poñer ao día moitas facturas que estaban en tramitación e esperaban o seu pago. Por poñer un dato encima da mesa, neste trimestre se conseguiron pagar casi 1.500 facturas, 1.457 facturas, por dar o dato exacto, e estas facturas sumaron casi 11 millóns de euros. En total, en todo o ano 2024 se pagaron máis de 4.200 facturas que sumaron 30 millóns de euros. E casi un 70% deste importe foi pagado en plazo. Como digo, non teño máis que decir que agradecer o traballo de intervención e de todos os servizos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Moi breve tamén para poder facilitar a intervención das persoas que teñen pedida a palabra. En primeiro lugar, saía sendo hora, non? Un ano e medio despois, que por primeira vez se cumpra cunha obriga de pagar en prazo as facturas, está moi ben, parabéns, señora Sanjurjo, por cumprir cunha regla que creou, por certo, o Partido Popular, o señor Montoro, o mesmo que foi encargado de asfixiar aos concellos limitando o uso do superávit e creando esas supostas reglas de estabilidade. En segundo lugar, e por último, espero que lle pida perdón aos funcionarios e funcionarias de intervención e do resto de departamentos, porque parece que a súa intervención o que di é que antes non se esforzaban e que agora se esforzaron. Está agradecendo especial esforzo e que os funcionarios se esforzan sempre e as circunstancias diarias do traballo cotiá, pois, quizáis impide a tramitación con celeridade dos expedientes. Por lo tanto, creo que non é unha cuestión tanto de funcionarial como política que vostede non fora quen de cumplir coa súa obriga. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Tamén, brevemente, dúas consideracións. A primeira, que non foi sen tempo, levan vostedes máis dun ano incumprindo reiteradamente estes criterios. E a segunda, decir que, bueno, en algo sí que estamos de acordo e en recoñecer o traballo dos funcionarios e as funcionarias municipais. A cuestión é que se cadra algo máis que palabras deberían vostedes facer ao respecto da situación na que se atopan moitas destas traballadoras. En primeiro lugar, aceptando a necesidade de negociar con eles. En segundo lugar, dotando de personal suficiente aos servizos que existen neste Concello e deixar de contratar asesores e personal de maneira discrecional ao servizo do Goberno e non dos veciños e veciñas desta cidade como deberían vostedes facer. E en terceiro lugar, deixando de asumir o criterio de privatización de servizos e fortalecendo a administración local coa incorporación dese personal. A partir de aí, sería bo
que eses agradecementos que vostedes prodigan facer de maneira pública e de maneira verbal se puderan concretar en feitos que agardemos, cando menos, sirvan para que incrementen a súa sensibilidade diante da situación que moitas veces padecen estes traballadores e traballadoras producto da súa práctica política. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas, especialmente a rapazada. Bueno, moi breve tamén. Bueno, nos desde o Grupo Socialista celebramos que o PMP se cumpra no cuarto trimestre. Sin embargo, isto non é nada excepcional. O sea, os dos gobernos anteriores cumpriron sempre o PMP no cuarto trimestre. Nunca se incumpriu. Por lo tanto, bueno, está ben que se cumpra, pero isto non quere decir que nin que haya un cambio de tendencia, nin que a partir de agora isto vai a ser así, non? Este é un goberno que ten moitos máis recursos que os anteriores, maioría absoluta, 11 asesores, orzamentos aprobados, como vostedes sempre din. En cambio, ten os peores datos de PMP dos últimos anos. Concretamente, no terceiro trimestre de 2024 registrouse o peor dato de PMP legal desde o 2019, non? Polo tanto, bueno, de novo eso, celebrar que o PMP se cumpla, pero se non se toman medidas estruturais, me temo que isto vai ser flor dun día e voltaremos a ter malos resultados no pago a proveedores, non? Xa os meus predecesores dixeron que había que reforzar de personal a esos funcionarios, que nadie dubida de que se esforzan tanto cando se cumple como cando non se cumple, e tamén a modernización dos programas e dos sistemas para poder facer unha xestión máis áxil. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Moi ben. Turno de réplica, señora Sanjurjo. Pois moitas grazas, señor alcalde. Nada, moi brevemente para contestarlles aos voceiros dos partidos da oposición. Señor Suárez, escoitalo a vostede dá un pouco de risa, porque este dato de pago de facturas a tempo en 22 días é o mellor dato dende hai máis de 10 anos. Se lle recordo que en eses 10 anos vostede foi alcalde desta cidade. Teño aquí os datos, pero, bueno, por abreviar e por casi pudor, non vamos a decilos. Repito, é o mellor dato dende hai máis de 10 anos. Señor Rivas, vostede, bueno, pois como fai sempre co seu partido nacionalista, fala de todo, menos do pago das facturas. Señor Fernández Beceiro, mire ben os datos, vostede que é amigo da hemeroteca, porque si se incumpliu. E lle repito, os datos non minten. Este é o mellor dato dende hai máis de 10 anos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Sanjurjo, o período de pago se cumpre ou non se cumpre. É dicir, porque lle dá máis voltas a tortilla non vai quedar máis feita. É así, nada máis. Moitas grazas. Non hai máis intervencións. Sí, señor Fernández Beceiro. Bueno, simplemente, por aclarar, desde 2019, o cuarto trimestre de cada ano, se cumple sempre o período medio de pago económico. Os datos os teño aquí, ademais. Segundo, bueno, queríamos ser breves neste lado, pero volvemos a abrir debates. Cando se dou conta do cuarto trimestre de 2023, pois vostede, no pleno, señora Sanjurjo, dixo: este é o camiño, cumprir cos pagos é unha prioridade do goberno. Que pasou? Porque o ano 2024 vostedes cumpriron solo en 2 trimestres o PMP económico, o PMP legal, en un trimestre o PMP económico. Parece que ese non era o camiño. Terá que buscar outro camiño porque ese non é. Leva vostede por xestión que os dos gobernos anteriores que vostedes bautizaban como desbordados e que estaban en minoría, que non tiñan 11 asesores. Por recordarlle algunha cousa, que non o iba a facer, pero vostede decía, cando non cumpríamos o PMP, Mato tarda en pagar e as facturas pasan cada vez máis tempo esperando que lles chegue o momento de ser abonadas. Os autónomos e proveedores pagan a incapacidade de xestión
do goberno. Só se paga unha de cada 2 facturas e 3 de cada 10 páganse fora de prazo. Escolla vostede os calificativos que queira, porque os resultados do ano 2024 son bastante peores. Moitas gracias. Moi ben, dada conta, pasamos ao seguinte punto. Punto 7. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende o 1 de xaneiro ata o 31 de decembro de 2024 e do 1 ao 16 de xaneiro de 2025. Ten a palabra a concelleira de Igualdade e Muller. Grazas, señor alcalde, e moi boa tarde a todo o público que hoxe nos acompaña, moi especialmente a estos xoves atletas. Pois ben, comenzamos o ano lembrando a última víctima de violencia de xénero do ano pasado, que foi asasinada o día 30 de decembro, chamábase Diana. Tiña 29 anos, era madre dunha filla menor de idade. Foi asasinada a mans de su parella en Madrid. Este ano, desgraciadamente, o ano 25, empezamos o mes de enero tamén dando conta de outra víctima, neste caso unha muller de 56 anos que morreu a mans de su marido, foi asesinada en Málaga. Polo tanto, condenamos, como ven sendo habitual, estes asesinatos machistas e trasladamos todo o noso apoio aos seus familiares e bueno, pois a todos os amigos tamén. Grazas. Moitas grazas. Iniciamos o debate de mocións. Vamos a alterar a orde do día, tendo en conta que temos público asistente e que solicitou a palabra. Vamos a iniciar pola moción de instalacións deportivas. Hai unha solicitude de palabra de don Marcelino Rodríguez. Bueno, aí boas tardes a todos. Hai unha moción presentada por parte dos grupos dos partidos e vou dar as gracias por presentar esta moción porque traen as nosas necesidades e demandas a este pleno. Gracias aos partidos, ao BNG, ao Partido Socialista Galego PSOE e Ferrol en Común, por traer ao pleno estas demandas e necesidades e espero que se aproben tamén polo grupo de goberno. O Club Ferrol Atletismo se fundou fai 3 anos co obxectivo de recuperar a base atlética en Ferrol, que durante anos sufriu unha fuga de deportistas cara a un club dun concello limítrofe. Neste tempo, traballamos intensamente para revertir esta situación, pasando de ter 3 licencias e ao día de hoxe temos máis de 100 licencias, sin ningún apoio institucional e financiándonos con nosos propios recursos e a colaboración de socios e as familias que aquí me acompañan. Os nosos resultados nos avalan, tanto a nivel local, autonómico e nacional. E lle refresco de que este fin de semana pasado 2 atletas de noso club estiveron representando a Ferrol no Campeonato de España de Cross celebrado en Getafe e tamén en toda a temporada de Cross estuvemos presente como club de Ferrol en todos os campeonatos tanto de Xogade como o Campeonato Galego e tendo unos grandes resultados. Nosotros o único que presentamos é un trato equitativo e reconocimiento da nosa labor. Despois de varias reunións con o alcalde e o concelleiro de Deportes, nos vemos obrigados a acudir a este pleno para expoñer os problemas que afectan ao club e solicitar solucións concretas. Primeiro, igualdad do uso do módulo cuberto e do xinasio. Situación actual que temos nas pistas. Non temos acceso ao xinasio, o que obriga aos nosos atletas a realizar entrenamentos de forza exteriores, incluso baixo condicións climáticas adversas. Contamos cun tempo limitado no módulo cuberto,
unha hora e cuarto os luns, mércoles e vernes, sin acceso ao material disponible en el. Outro club de atletismo do Concello dispón desproporcionadamente de máis horas de uso do módulo, luns, mércoles e venres, de 18:15 a 21 horas, e martes e xove, uso exclusivo desas instalacións, do xinasio e do módulo. Queremos que o equipamento que hai en esas instalacións, como as colchonetas de salto, adquiridas por medio do xa extinto Padroado de Deportes, podamos facer uso delas. Recordamos a todos que non hai unha diferencia no número de licencias que justifique tal agravio comparativo entre ambos clubs. Solicitude. Distribución equitativa do uso de gimnasio e do módulo cuberto entre os clubs que facemos uso da instalación. Acceso ao material deportivo ubicado en estas instalacións durante os nosos entrenamentos, como as citadas colchonetas. Punto número 2. Asignación e xestión dos almacéns. Situación actual. Nos encontramos cun espacio exclusivo asignado formalmente para o noso club. O almacén 8 contén material abandonado por un particular que ademais se utiliza sin unha asignación formal. Aquí tamén quero destacar que a día de hoxe non temos ni un local de onde recibir aos pais, ni un local onde reunirnos. Teño que agradecer aquí que a Asociación Veciñal de Serantes é onde nos reunimos. Solicitude. Asignación oficial dun espacio exclusivo para o Club Ferrol Atletismo, retirada do material abandonado no almacén 8 e regulación do seu uso para evitar accesos non autorizados. Punto número 3. Simplificación e transferencia na burocracia para o uso das instalacións. Situación actual. A burocracia actual dificulta a planificación de entrenamientos e competicións. En moitas ocasións, as solicitudes do uso de material non reciben resposta, afectando ao desenvolvemento das actividades. Isto no día a día. Solicitud. Permitir o uso de material disponible nas pistas e o módulo cuberto durante o horario de entrenamiento sin necesidade de solicitalo diariamente. Cuarto, control e presencia de grupos alleos durante o noso horario das escolas. Situación actual. Grupos non registrados acceden ás instalación con pases federativos individuais e, unha vez dentro, organizan entrenamentos colectivos conformando escolas ilegais, sin cumprir os requisitos exigidos aos clubs oficiais, presentar titulacións de monitores, contratar as pólizas que nos exixen, de seguros de responsabilidade civil, accidentes, presentar certificado de delitos sexuais, contratar legalmente aos monitores, etc. Esta situación xera desigualdad e perxuicios para as escolas deportivas legalmente constituídas e en determinados momentos nos vemos abocados a levar os nenos fora das instalacións como é o Paseo da Malata. Solicitud. Aplicación de controis efectivos para restringir o acceso das instalacións únicamente a clubs e entidades reconocidas polo Concello, garantido un cumprimento dos requisitos administrativos e legais. Punto número 5. Criterios claros para a asignación de horarios e normativo de uso da pista e calles. Situación actual. A normativa de uso da pista non foi revisada desde fai anos e non se axusta ás necesidades actuais. Non se prioriza aos clubs que representan a Ferrol en competicións oficiais. Se requiere autorización previa para utilizar, por exemplo, as calles 1 e 2, o que dificulta a preparación de probas, sobre todo para os mediofondistas, desde 600 a 1500, onde é fundamental tomar referencia de tempos. Solicitud. Establecemento de criterios transparentes para a asignación de horarios, priorizando os clubs que compiten en nombre de Ferrol. Autorización normativa do uso da pista para garantir un reparto equitativo dos espacios e permitir o uso das calles 1 e 2 nos entrenamentos de mediofondistas sin necesidade de autorización previa. Posibilidade de utilizar ocasionalmente e baixo solicitud escrita bicicleta con velocímetro para marcar ritmo de competición aos atletas que preparan campeonatos galegos e nacionais. En definitiva, isto non é unha guerra personal contra nadie, ni contra ninguén.
e nós non queremos ser un problema en estes momentos. Ni tampouco somos unha escisión de nadie. Solo queremos realizar a nosa actividade nas escolas con dignidade e que estas propostas sirvan para garantir en igualdade de condicións o uso das instalacións das pistas de atletismo, que son públicas, mediante unas normas reguladoras xa, cun convenio de uso de instalación co Club Ferrol de Atletismo. Moitas gracias e espero que se resolvan os nosos problemas. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Fernández Beceiro. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, primeiro de nada, agradecer especialmente a intervención de Marcelo, que, bueno, nos trasladou de primeira man os problemas e carencias que atopan o club diariamente, non, para desenvolver a súa actividade, non? Bueno, se pon de manifiesto que é urxente, pois, ordenar, non, un pouco o uso da instalación. Estamos falando dun club pois que ten como actividade central a formación e a competición coa base, sobre todo, non? Ademais, estamos falando dunha instalación donde non temos outra alternativa, o sea, Ferrol ten unha pista de atletismo, non ten máis, non é como os pabellos de deportes ou os campos de fútbol, que, bueno, aí se pode repartir o uso de outra maneira. Non, aquí hai unha instalación deportiva na que pois os clubs que a usan pois terán que facelo dunha maneira, como dixo Marcelo, en igualdade, equitativa e ordenadamente, non? Non entendemos por que hai espacios que non poden usar, como o ximnasio, non? Tampouco entendemos por que non hai un almacén no que poidan guardar o seu material. Parece o máis fácil, non? Darlles un almacén, non sei, o digo desde aquí. Teño que decir que este non é un problema de agora, non é un problema de agora. Isto, inda que o club é recente, estes problemas se veñen arrastrando desde que non hai patronato de deportes. Pois porque se teñen menos medios, porque non hai esa independencia que había para poder ordenar todas estas actividades. Eso se ven arrastrando ao longo dos anos. Evidentemente non con Ferrol Atletismo, que ten 4 ou 5 anos de actividade, non? Bueno, tamén falan de que hai que un pouco de implementar mecanismos de control, porque, bueno, inda que calquer cidadán pode usar as pistas de atletismo para preparar as probas dunha oposición ou tal, pois ten que facelo de maneira individual, non? Sin entorpecer pois as labores dos clubs que ali participan, non? Nada máis, porque el xa explicou cales eran as súas inquedanzas, dende logo todo o apoio do noso grupo. Esperemos que o grupo do goberno o entende ou comprenda, que supoño que sí. Nada máis, se lle deu unha solución, a mellor a solución é sentar aos usuarios desa instalación e intentar pois chegar a un acordo para que nadie se sinta perxudicado. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Polo grupo do BNG ten a palabra a señora López. Moi boa tarde, moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e todos, os aquí presentes, así como os que nos están vendo dende as súas casas. Bueno, agradecer a Marcelo a súa intervención neste pleno, así como o resto do clube que nos acompaña aquí hoxe, tanto a aqueles que non puideron asistir. Non é a primeira vez que neste pleno temos as reivindicacións dun clube deportivo da nosa cidade que pide igualdade no uso das instalacións deportivas. A min pareceme aberrante, sinceramente, que un clube teña que solicitar este pleno algo que teria que ser o habitual, que todos os clubes tiveran as mesmas oportunidades e unha igualdade no uso dunhas instalacións e que ese uso sexa a través duns criterios transparentes, así como tamén que este Concello vele polo respecto de que se cumpran esas normas. Algo que a todos de primeiras asentimos, porque isto que debería ser, choque de fronte coa realidade que se nos presenta aquí e que non ven de novo. Non me quero estender moito no punto, porque xa falou e explicou ben a situación o portavoz do Clube Ferrol Atletismo,
E por coa moción está moi ben explicada de cales son os problemas que están a ter e máis as solucións que se propoñen. Pero o que non pode estar pasando é que despois de varios anos con este problema, este clube e os seus participantes non poidan usar un ximnasio, que non poidan usar un material deportivo das instalacións municipais, por exemplo. Non pode ser que as crianzas que están no clube non teñan nin sequera un lugar onde deixar o seu material, as súas pertenzas, que non sexan as grades de público, que se teñan que ir a un ximnasio privado para poder entrenar. Isto non é promover o deporte no Concello de Ferrol. Este clube necesita unha solución e unha solución xa, que pase por ter unha igualdade de condicións que o resto de equipos da cidade. E máis, cando están tendo cada vez, como xa dixeron, máis licencias e con representantes en competicións autonómicas e estatais. Está moi ben logo dicir que Ferrol ten boa canteira en tal e cual deporte, e que é verdade, pero que para iso, para que así sexa, necesítase que dende o minuto 1 dun clube se teñan as mesmas oportunidades, dende un criterio claro e transparente que calquer outro e de calquer ámbito deportivo. Hoxe temos a situación dun clube de atletismo, pero, como xa dixen, esperamos que esta sexa a aprobación destes puntos nun pleno de hoxe sexa un punto de inflexión para que ningún clube teña que pasar por complexos momentos e que se lle dean as oportunidades que demandan para conquerir o seu propósito, que é de facer o deporte desta sociedade unha sociedade en igualdade de oportunidades. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, como todos sabedes, eu son corredor aficionado, non fago footing, nin jogging, nin running, corro simplemente, dende que son un cativo, e por eso doeme especialmente que todos estes nenos e nenas que están hoxe aquí, e non tan nenos e nenas, que tamén hai xente te ayuda, pois non poda adestrar en condicións, porque teñen talento, teñen capacidades, e teñen ganas de facer este deporte, que é un deporte exemplar, que promove valores moi importantes para a nosa cidade, e ademais que creo que todos o recoñecemos, e que non o podan facer de forma digna doe especialmente. Xa na Comisión de Deportes, no seu momento, afeamos o xesto de que se presentara unha cidade do deporte cun investimento multimillonario e que non se falara coas entidades de forma colectiva para abordar as necesidades conxuntas que ten a cidade de Ferrol en materia deportiva. Nos xa dixemos que o atletismo é un problema que non é novo, isto nós non queremos promover dende logo, nin alimentar ningunha guerra entre clubes, pero é certo que hai un déficit para a práctica deste deporte na nosa cidade, e na cidade do deporte non hai ningún só euro para paliar esta situación. O único que hai é para mellorar o campo de rugby, pero o que é o módulo, que así o dixemos ao concelleiro, se o recorda en comisión, pois non hai ningún só euro para solventar este problema a medio prazo nin a longo prazo. O que hoxe nos trae aquí é a reivindicación dun club que para nós é exemplar, porque de moi pouquísimo tempo conseguiu un alto número de licencias, que está moi implicado na cidade, e quero destacar a súa faceta social, que contribuiu especialmente a fomentar con outros axentes a homologación das pistas, que trae moitísima xente de fora a nosa cidade e as súas familias, e que aporta recursos no económico e no turístico á cidade, a súa faceta tamén en promover o deporte entre as clases máis desfavorecidas, entre os excluídos socialmente, con actividades co Centro de Menores ou con Proinfancia Dignidade, creo que tamén debe poñerse en valor esa labor que fan dentro do clube, ou con xornadas de coaching pois coa mesma Esengra, que acabamos de nomear, acaban vostedes de nomear fillo predilecto a un almirante, pois tamén ese eido, este club fai o seu traballo. Polo tanto, creo que polo menos é digno de ser escoitado, creo que xa foi o propio alcalde hai un ano a esas instalacións a tomar nota das súas demandas, e un ano despois creo que xa vai sendo hora de que máis alá de tomar nota se tomen decisións. Polo tanto, creo que a súa reivindicación é lexítima, como digo, non é cuestión dunha guerra entre entidades ou clubes, senón unha cuestión de actuación política, que se tomen decisións, e algo tan sinxelo como ordenar un espazo, creo que simplemente é cuestión de poñerse a traballar, xestionar e garantir que toda esta xente que está hoxe aquí poda competir dignamente en base a uns adestramentos cualificados nunhas instalacións que creo que temos que estar orgullosos delas, pero que merecen unha mellor xestión
política. Por lo tanto, creo que merecen o voto favorable de toda a corporación. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Polo Grupo de Goberno ten a palabra o concelleiro de Deportes. Boas tardes a todos, a todas. Boas tardes aos membros do Clube Ferrol Atletismo. Decir que bueno, non é a primeira vez que sentámonos co Clube Atletismo Ferrol para falar da problemática que eles sempre nos presentan sobre a utilización e o uso das pistas de atletismo. Nas nosas primeiras reunións que tivemos con o presidente, con Marcelo, pois falábamos en aqueles momentos de homologar unhas pistas de atletismo que non estaban homologadas, así como traer campeonatos de novo a esta cidade, campeonatos que sí, empezamos xa a facer, campeonatos ca Federación, campeonatos ca Xunta, co programa Xogade, incluso campeonatos provinciais, e voltar de novo que esas pistas tivesen actividade, unha actividade que antes non había, non? Entón, polo menos, algunha das peticións que nos fixeran, pois, fomos cumplindo. Outra cousa é as solicitudes que nos fan a hora de uso de instalacións deportivas, cando temos implementado unhas normas de uso de manial desas instalacións desde o ano 22 ou 25, normas que establecer o grupo anterior de goberno e que están vixentes. E cando hai unhas normas vixentes, pois non se pode cambiar, digamos, durante un partido non se poden cambiar as normas. Entón, esas normas de uso de maniais, pois din que hai uns horarios de uso, que hai uns horarios que hai que cumplir en todas as instalacións deportivas. E iso é o que fan os técnicos de deporte, fan un reparto equitativo en función dos criterios que veñen en esas bases de uso de manial, que xa digo, non son nosas esas bases, estaban xa implementadas 22-25, e que nos respetamos e pensamos que esas bases pois, temos que cumplimentálas, temos que melloralas se podemos, e son bases que veñen xa de anteriores gobernos, que simplemente cada vez que hai que revisalas, pois hai que abrir un período de alegacións, en canto os clubes fan esas alegacións, nos incorporamos esas alegacións dentro de uns criterios claros, e desta forma, pois, despois, dáselle horario aos clubes dentro das propias instalacións deportivas. Despois, o que sí, hai que falar un pouco tamén é de que dentro desos criterios de valoración, pois hai clubes que teñen pois unha certa antigüedade, que levan moitos anos en na mesma instalación, e que ponderan máis positivamente que outros clubes que non teñen esas ponderacións, o cal, a hora de reparto horario, tócalle a uns máis horario que a outros. De feito, en este caso, pois, o clube Ferrol Atletismo, en ese momento, cando se crea, de alguma maneira, hai xa un reparto equitativo, e o que se trata é de que en ese reparto, despois de facer ese reparto, intentar, pois, darlle o maior número de horas, o maior número de uso da instalación, despois desa que se fixera ese reparto equitativo no ano 22. De todas formas, douse utilización nas pistas, douse utilización tamén no módulo, e douse tamén utilización no colexio de Pazos. Entón, oye, aquí, se alguén quere cambiar as normas, teremos que esperar a que no mes de xuño, cando rematen estas bases, pois faremos as aportacións pertinentes que haxan que aportar, tanto por parte do resto dos grupos políticos, levaremos unhas bases, un borrador, para que fagan as achegas que sean necesarias, e despois, cando se fagan esas bases, os clubes tendrán que facer as alegacións oportunas para implementalas as bases, pero non que podemos é cambiar esas bases porque un club o decida de alguna maneira porque sale perxudicado por certas circunstancias que se están dando nas pistas de atletismo, e que hai que recordar que as pistas de atletismo son pistas públicas, que non só son para os clubes desta cidade, sino que os opositores tamén teñen dereito, e a xente da calle tamén ten dereito a entrar. Ahora mismo, a problemática que ten o Clube Ferrol con un grupo de xente que entra en esa instalación é porque pois entra porque teñen licencia os adestradores, entran porque teñen licencia os atletas, e simplemente a única, digamos, entidade que ten un problema con estes atletas é o
atletismo Ferrol porque o adestrador que está ali adestrando era un adestrador que antes estaba no clube e agora ten un grupo de atletas adestrando. A normativa di eso, que tanto a nivel de normas de maniais hai unhos horarios e despois que dentro do propio Concello os propios traballadores das instalacións deportivas regulan e controlan o acceso a esas instalacións de todas as persoas. As persoas que entran pagan as tasas, cando teñen que pagalas, teñen licencia, hai que presentala, co cal nós, se non hai un cambio das bases reguladoras, non podemos facer ningún outro cambio de momento. Moitas grazas. Moitas grazas, señor concelleiro. Señor Fernández Beceiro. Bueno, por puntualizar algunhas cousas, evidentemente se hai un reglamento hai que cumprilo, os horarios hai que cumprilos, pero non creo que o regulamento diga que non poden acceder a certas instalacións que son públicas, como di vostede, calquer cidadán pode acceder, non? En canto a que a instalación a pode usar calquer cidadán, evidentemente, o que xa non teño tan claro é que un grupo atletas federados individuais se xunten nun grupo con entrenador, eso xa parece máis un club que un entrenamento individual. Non sei se eso se pode facer así. Cando a un club lle exixes un seguro de responsabilidade civil, lle exixes unha serie, ter un convenio, entonces unha cousa é o uso individual por parte de calquer cidadán que paga unha tasa e usa a instalación, outra cousa é que xa se coordinen como grupo, non? En xunio vamos a modificar ese regulamento, pero hasta xunio se poden facer cousas. Home, o almacén, ao mellor, non é tan difícil, non? Mas se está ocupado por material dunha persona individual que ainda encima non está regulado. Se é así, penso que non é tan complicado. E se non pode ser ese almacén, por ali cerquiña hai almacéns que se poden usar, non? Bueno, ademais, penso que temos que ter un pouco de sensibilidade á hora de que estamos falando dun club con nenos e nenas que fomenta a base, non? Pois vamos a buscar o entendemento, non? Pois o mellor cando se aprobou ese regulamento este club non tiña o número de licencias que ten agora e agora a cousa se complicou máis, non? Entonces, bueno, eu volvo a pedir diálogo, comprensión do goberno, sentar as partes implicadas e tratar de chegar a un acordo que non perxudique a nadie. Moitas gracias. Moitas grazas, señora López. Moitas grazas. Bueno, está moi ben reunirse e falar da situación, pero estaría mellor se se lle dá solución a estes problemas, aos problemas que teñen esta entidade. Dende o 2022 ao 2025 hai unhas normas. Pois este ano, entón, como xa dixemos, toca renovar. E toca renovar en xullo. Pois xa nos podemos poñer a traballar agora para dar solución para que en xullo xa este tramitado. Porque non vale empezar en xullo cando remata en xullo. Temos que comezar antes. E canto antes, agora mesmo podemos comezar. Mañá se fai falta, que temos comisión. Bueno, non só son os clubes, xa se dixo, é xente de maneira individual que tamén vai facer uso desas instalacións. Levar moito tempo nunhas instalacións creo que non é epígrafe para ter máis puntuación, ou polo menos non debería ser evaluable. As normas, se non dan resposta a todos os usuarios destas instalacións deportivas, pódense cambiar, que é o que nos están transmitindo este clube. As normas pódense mudar con criterios aceitados para dar resposta a todos os utentes, que é o que se pretende. Hai un problema e vostede non o vai solucionar. Vai botando balóns fora para taparse detrás dunhas normas. A actitude do goberno non é a mellor, sobre todo cando non dá solucións. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, señor Aldrei, eu, con todo o respeto que lle teño, creo que aborda a problemática dunha maneira moi parcial, porque aquí se fixe unha exposición moi ampla, únicamente fala do uso das pistas, que, bueno, creo que como parte positiva nos podemos quedar coa mensaxe de que en maio, é dicir, dentro de escasos 4 meses, vai haber un novo reparto, dende aí, dende logo, nos como grupo presionaremos para que o reparto sexa máis xusto.
pero tamén traslada a idea de que se un adestrador do atletismo Ferrol entra nas pistas con 6 ou 7 atletas sen ser como clube, poden usar o espazo cando lles dé a gana, sen limitación horaria, sen vincularse a nada. Creo que esa mensaxe é perigosa, porque ao final os dereitos dos clubes queda diluído e ao final serán a medida que teñan que tomar, que un adestrador entre con 5 atletas e que estea toda a tarde adestrando, porque é o que traslada. Creo que esa mensaxe non é a que se debe trasladar, senón vamos a xogar con esas reglas e sen que non haxa ningún tipo de reparto de mañal. Pero, bueno, a outras cuestións, como xa dixeron os meus compañeiros, como o uso dun almacén, que é algo que creo que tamén hai que resaltar, que un clube teña que cargar con material no seu coche particular porque non teña a chave dun almacén baleiro, bueno, non sei o que nos trasladan, o que nos din, eso é o que trasladamos aquí. Pois creo que non é lexítimo. O que veñan solicitando un local para o seu clube, como teñen tantos outros, e non se lle dea, pois tampouco parece que se dea unha resposta a eso. E por último, xa para non estenderme moito máis, bueno, calquera club da cidade, do deporte máis minoritario, ten un convenio nominativo. Creo que tamén o Club Ferrol Atletismo pois merece entrar dentro da listaxe dos clubes da cidade que teñen un convenio e, por tanto, de aquí tamén respaldamos esa reivindicación. Entendemos que xestionar é complicado nunha cidade que ten un tecido deportivo moi amplo, moitas especialidades deportivas, pero creemos que o número de licencias, a actividade social que xa dixen na miña primeira intervención e toda a trayectoria na súa corta vida do Clube Ferrol Atletismo merece esa atención e, como digo e insisto, sen entrar en ningún tipo de guerra de clubes, que o que o goberno ten que facer precisamente é evitar iso dende a súa propia xestión. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Turno de réplica, concelleiro de Deportes. Moitas grazas, alcalde. Señora López, as normas hai que cumplilas. Hai que cumplir as normas, e iso dígalle vostede aos técnicos municipais, a técnica municipal, a xefa do negociado, que son as que fan as normas, e que de alguna maneira son as que ao final fan o reparto equitativo en función dos baremos. En canto aos almacenes, é falso que non teñan un sitio onde deixar o material. Teñen o seu almacén, e máis cando cheguei eu, e habilitelles unha parte de outro almacén para que metesen o material. A verdade hai que decirla, Iso non estou contando ninguna mentira. Teñen un almacén e teñen unha parte de outro almacén que lle buscamos que antes non tiñan. Esa é a verdade. Esa é a verdade. Outra cousa é que necesite máis espazos, que eu comprendo que necesita máis espazos, e habrá que darlle máis espazos. Por iso digo que, de alguna maneira, entendo que todos os clubs piden máis cousas, pero, sobre todo, hai unha cousa. En mandatos anteriores, a situación da pista de atletismo era a mesma. Era a mesma. Non, era a mesma. O pago que hai que facer das tasas para entrar nas instalacións é a mesma. Antes tamén entraban adestradores independientes, atletas que viñan de fora e que non estaban en Ferrol, adestraban con adestradores que non son de Ferrol e adestraban aquí, e aquí o sabe todo o mundo, e nunca pasou nada. E ahora mesmo tamén está pasando. Un adestrador do Clube de Atletismo Ferrol abandona o clube, leva uns atletas. Oye, non lle podemos prohibir a entrada, nin lle podemos, se nos pide material do clube, non podemos dicirlle que non, porque hai unha normativa que de momento é a que é, e hai que cumplila. Entonces, ante eso non podemos facer nada. Entonces, nós facemos unha proposta. Nós estamos de acordo con que temos que cambiar as normas, pero temos que cambiarlas todos. O que sí, dentro dos acordos adoptados, eu non podo implementar todas estas normas e implementalas directamente ás bases. Eso non podemos facer. Teñen que revisalas os técnicos, teñen que saber se poden facer, se non se poden facer, hai que baremalas. O que sí podemos é revisalas. Eso sí podemos facelo. Entonces, eu propoño que, en vez de implementar, digamos, revisar as medidas propostas de cara ás novas bases para a utilización das instalacións deportivas coa participación de todos os clubes para garantir a igualdade de condicións no uso das instalacións deportivas municipais. Eso sí, o podemos votar a favor, revisalas, pero implementar todo isto sin unha revisión por parte dos técnicos que saben perfectamente que non se pode implementar unhas medidas en función solo do número de licencias, non podemos,
porque hai máis motivos e máis parámetros que valorar, non só o número de licencias. Isto non o podemos votar a favor, porque estamos dicindo aos técnicos que están facendo mal o seu traballo e que llevamos a obligar a meter todas estas solicitudes dentro dunhas bases. As bases hai que facelas entre todos, entre o goberno, a oposición, as alegacións que fagan os clubes, pero non podemos implementar directamente, dicir aquí que vamos a implementar isto. Eso sí que non o podo votar sin a revisión dos técnicos. O que sí podemos é revisar as medidas propostas que están aquí, revisalas cos técnicos e as que sexan as que valgan, intentar metelas nas novas bases do ano en xuño do ano 25, que é a fecha en que rematan estas bases. Moitas grazas. Moitas grazas, señor concelleiro. Hai un brevísimo turno de peche, hai unha proposta. Sí. Non, simplemente pola proposta que acaba de facer. A ver, isto é unha moción. Para implementalo, evidentemente, teñen que revisar os técnicos municipais. Poñamos aí a palabra que queiramos. Revisar, pois está claro que teñen que revisar os técnicos. Implementar as medidas, pois claro que se os técnicos dicen que non se pode, non as vamos a implementar. Quero dicir, eu penso que na parte de acordos non hai nada extraño. Implementar as medidas propostas para garantir a igualdade de condicións no uso das instalacións deportivas municipais. É un concepto moi amplo esta frase. Evidentemente, calquera cousa que haya que implementar neste concello ten que pasar por os técnicos municipales. Gracias. Bueno, perdón. Sí, non, nada, só respostar de as normas, hai que cumplilas, sí, pero xa dixen que se hai vontade pódense mudar para dar resposta a un problema que un clube está tendo. Se vostedes queren, poden mudar xa, non hai por que leválo aos últimos días de vixencia da norma, pódese mudar antes. Sí, moi breve. A ver, evidentemente, o fácil é dicir que este é un problema que vende sempre, que é certo, pero poñámonos a traballar para solucionalo. Esas bases por primeira vez foron implementadas polo gran deportista Suso Basterrechea, quero recordar, logo polo señor Golpe, e agora toca renovalas. Creo que o que compre é crear un debate amplio con todos os clubes, os grupos políticos, non agocharse detrás dos técnicos. Os técnicos teñen que dar a última palabra, e, logo, a labor deles loable, pero é unha cuestión política e non técnica. Temos en maio de 2025 aí ao lado, traballemos para dar unha solución a esta xente e a todos os clubes. Ainda que sexa polémico, sempre foi. Sempre houve problemas cos repartos. Eso é así. Manteñen a moción tal cual está, entendo. Si cambiando esa palabra vamos a votar todos a favor, pois por nós non hai inconveniente. É que isto é un proceso que hai que elaboralo, non? Por eso o propoñemos, pero, oye, isto depende dos propoñentes. É que o proceso toca neste ano, por eso é o que está... A ver, temos que votar, díganos se se acepta o... Se me permite, señor alcalde, podo tomar a palabra? Mire, eu creo que o espírito que defendemos todos é que se chegue a un acordo, é dicir, que o tema se resolva. É dicir, se non é unha cuestión de moita entidade, eu creo que nos diga o...
efectivamente. Sí, non, efectivamente, o que se trata un pouco é que de revisar todas estas medidas que o Ferrol Club Atletismo achéganos aquí de cara ao que é as novas bases que se van a elaborar no mes de xuño, vamos. Simplemente é iso, revisar as medidas propostas de cara ás novas bases de utilización das pistas das instalacións deportivas. Simplemente colocar ese revisar e que aparezcan a proposta de cara ás novas bases que vamos a sacar. Podemos falar un segundiño con esa... É que o que non nos queda claro é si con ese cambio vostedes votarían favorablemente, porque a verdade é que estamos expresando... Vale. Pues saímos un segundiño, podemos sair uno. Vale. Moi ben, pois reanudamos o pleno coa transacción, non? Moi ben. Silencio, por favor. Vamos a proceder á votación, desexando que estes procesos, que nunca son fáciles, como sabe todo o mundo, ten que haber participación, ten que haber diálogo. Estamos seguros de que así será, e o mellor acordo non é sempre o preferido de un, pero sempre hai maneiras de avanzar. Entón, vamos a votar a proposta. Votos a favor. A proposta é aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Sí, este punto tamén ten unha solicitude de intervención. Vamos por orde de o de preservación de colonias felinas. Está dona Patricia Pena, pois ten vostede a palabra. Hola, boas tardes. Antes de nada, dar as gracias aos grupos da oposición en xeral e a Ferrol en Común en particular por darnos...
Vale, pois dar as gracias a toda a oposición en xeral e a Ferrol en Común en particular por darnos visibilidade e presentar esta moción. Aclarar que este tema non é político, que se trata de cumplir a lei este no goberno que en este ano goberno. Se fose ao revés, faríamos o mismo. Diríxome a vostedes como cidadá de Ferrol e voluntaria da colonia felina do Ferrol Vello. E estou aquí en representación da gran maioría dos meus compañeiros voluntarios das colonias felinas de Ferrol. As colonias felinas non controladas que se forman teñen beneficios para a cidadanía, xa que os gatos evitan a proliferación de pragas e outras especies animais. O control destas colonias é esencial para mellorar as condicións de seguridade e saúde pública e as condicións hixiénicas e trae beneficios para todos, tanto para os gatos como para os cidadáns. Por iso faise necesaria unha xestión integral das colonias felinas con métodos éticos non letais, como é o método CER, captura, esterilización e retorno, velando polo benestar animal, tal e como establece a nova Lei 7/2023. Cabe destacar que todo isto xa foi solicitado nunha reunión coa Conselleira de Benestar Animal en novembro de 2023, na reunión coa Mancomunidade de Ferrol en febreiro de 2024 e presentado por rexistro tamén a principios do 2024 a través da Asociación de Vecinos de Canido, que nos dá o seu apoio, así como a de Ferrol Vello, e tanto a de Caranza como outras tamén están interesadas no tema. Estamos aquí para facer 4 reivindicacións. A primeira, solicítase un aumento da partida orzamentaria para a Mancomunidade para o Refixo de Mougá, que é claramente insuficiente. No Refixo de Mougá hai 1. Falla de infraestructuras. Non hai zonificación por situacións. Asumimos gastos veterinarios por falla de medios persoais e de espazo no refuxo. Só hai un quirófano e o CER se ve restringido. Non hai espacio suficiente para os gatos e a colonia externa non ten medidas de seguridade. Os cans non están suficientemente afastados e estresan aos gatos permanentemente. Non hai espacio suficiente para albergar gatos adoptables porque non se están recollendo animais claramente caseiros, abandonados, perdidos e bebés. 2. Hai falla de medios humáns. Non se fomentan as adopcións coa páxina web actualizada. Habería que ter alguén que o xestionase e máis engadir a ese proxecto as redes sociais. O personal do Refixo de Mougá non é suficiente para executar o CER, por iso o fan os voluntarios. Aplícase o CER, pero de maneira ineficiente, xa que hai moitas restriccións, por falla de medios materiais e humáns. Non hai continuidade nin disposición temporal total. Isto obriga-nos a ir moitísimas veces a clínicas veterinarias pagando todo dos nosos petos. Non hai atención veterinaria sempre, cando os animais o precisan, como di a lei. Non pode haber restriccións no horario de atención veterinaria. Tamén acudimos a clínicas privadas pagando dos nosos petos. 3. Falla de medios materiais. Non hai gaiolas trampa suficientes para o CER. Temos que comprar as gaiolas trampa nos con nosos cartos tamén. Falta equipación. Non hai máquina de rayos X nin ecógrafo para dar unha asistencia veterinaria básica. Non existen convenios con outras clínicas para cando o refuxo non dá o servizo ás colonias CER nin asistencia veterinaria. Temos que facer fronte nós a todos estes gastos continuamente. Os animais que entran no refuxo non son identificados con microchip a nome do Concello, que é o responsable dos gatos comunitarios por esta lei. Reivindicación 2. Solicitamos partidas orzamentarias específicas nos orzamentos do Concello de Ferrol para 2025. As funcións do refuxo son basicamente o servicio de lacería e o mantenimento dos animais recollidos e tamén inclúe un apartado de colonias felinas, restringido ao CER e ao servicio veterinario, todo de forma insuficiente. Todo o resto de responsabilidades recaen no Concello, que ten que cumprir con máis obrigas que precisan de soporte económico, que están recollidas de forma clara e precisa nos artigos 38 e 39 da Lei 7/23. Para desenrolar os programas de xestión de colonias felinas de acordo con este artigo, os concellos contan coa directriz técnica da Dirección Xeral dos Animais, que nace coa finalidade de facilitar ás entidades locais as bases técnicas sobre a xestión, o coñecemento e a información que precisan para desenrolar estes programas. Agora que rematamos de ver as responsabilidades da Administración local, tanto na Lei 7/2023 como na directriz técnica, vemos que a gran maioría non se cumpre por parte do Concello de Ferrol. Entendemos que é difícil asumir todas as obrigas ao mesmo tempo, aínda que o di a lei, pero xa levamos máis de un ano de retraso. Por iso propoñemos accións a curto e a medio e longo prazo para facilitar o inicio da xestión, mentres o Goberno local vai implantando en paralelo o seu programa de xestión integral de colonias felinas. Estamos de acordo que van a plantexar os compañeiros que van falar logo, aínda que con matices. Engadimos que hai que facer unha campaña de captación de novos voluntarios, porque somos insuficientes para toda a labor que hai que facer. Engadimos no tema da sinalización das colonias que hai que facer sinalización vertical de tráfico en algunhas rúas, como complementación ás de velocidade, que non se respectan.
En canto a establecer un protocolo de emerxencia, nos facemos fincapé que nas emerxencias podense dar 24 horas día a día. Que hai gatos atrapados en árbores, tellados ou en casas abandonadas, gatos enfermos ou feridos en sitios aos que nós non podemos acceder, rescate de gatos accidentados ou feridos na autovía. Precisamos a axuda de bombeiros e policía nestas situacións, de día ou de noite. A maiores, engadimos outras 8 reivindicacións necesarias para realizar a curto prazo. A oitava, refuxos adecuados para dar a cubillo das inclemencias meteorolóxicas e alaxar comida. 9. Cesión de terrenos municipais ou autorización para poñer neles estes refuxos. Información á veciñanza por parte da policía e patrullar as zonas para que os respecten. 10. Aumento dos medios dispoñibles, tanto material en xeral, outro quirófano, rayos X, ecógrafo, material específico, como humáns, mínimo 2 veterinarios para ter un CER eficiente e flexible, e servicios veterinarios cando os gatos o requiran, sempre en calquera momento. Externalización de servicios. Se as ampliacións anteriores non son posibles, o Concello ten a obriga de dar unha alternativa, ou ben facendo concertos con clínicas veterinarias sufragadas por el, ou ben en forma de reembolso dos gastos que temos os voluntarios cando Mougá non ten os medios ou non dá o servizo. 12. Mapeo e censo. Son necesarios para facer a estimación económica para crear ou aumentar as partidas presupuestarias para 2025. E o cálculo estará subestimado, porque non hai datos dos gatos abandonados e perdidos e das colonias que non están rexistradas nin controladas. 13. Establecemento de protocolos de actuación para colonias felinas en ubicacións privadas, que son moitísimas e os voluntarios non podemos acceder. O punto 6, 10, 9 da directriz técnica di como hai que actuar. 14. Un protocolo de obras nas zonas con presencia de gatos comunitarios. Levamos avisando máis de un ano que se van a facer actuacións no Sánchez Aguilera e no Bertón. En ambas as dúas ubicacións hai colonias felinas. Na directriz técnica, no punto 6, 10, 5, hai un protocolo específico nos casos de obras en zonas de gatos comunitarios e de colonias felinas. En colaboración coa xestora da colonia, hai que facer un plan de adaptación que deberá seguir a empresa que fai a obra para ir desplazando os gatos do lugar, pero no mesmo emprazamento. Ao finalizar, intégrase a colonia na obra realizada con refuxos e espazo limpio recollido, dándolles visibilidade e integrándoos na vida diaria dos barrios. Non é unha opción a reubicación na colonia exterior de Mougá porque non é segura. 15. Un protocolo de confinamento temporal que tamén recolle a directriz técnica 6, 10, 7. Non é unha acción tampouco a reubicación na colonia exterior de Mougá porque non é segura. En profundidade e a futuro, temos unha folla de ruta a seguir para o medio e o longo prazo e propóñense as seguintes accións. 1. Reforma das instalacións do refuxo de Mougá, máis espacio físico en xeral. Xa se explicaron anteriormente as deficiencias. Importantísimo un catio cercado e seguro para a colonia exterior e outro para os gatos residentes en adopción. 2. Continuar con programas de sensibilización cidadá, formación e información. 3. Continuar coa formación a policías e bombeiros e mesmo considerar a formación dunha brigada de protección animal, unidade especializada na defensa dos dereitos dos animais e da súa protección contra o maltrato. Temos, por exemplo, a Brigada Antón da Policía de Fuenlabrada en Madrid, que se ocupa destes cometidos. 4. Sistema de transparencia en liña, publicación na web municipal, colonias, datos, gastos, adopcións e avances na Lei 723, así como contacto para a xente que queira ser voluntaria. 5. Identificación de animais a varios niveis. Identificación mediante microchip a nome do Concello. Control de que os particulares tamén cumpran a lei, chip e castracións. Xestión da localización de familias para animais perdidos, falecidos e abandonados. Formación en lectores de chip a disposición da policía e personal de recollida de lixo. Formación á cidadanía, que facer cando atopan un cadáver. Os propietarios teñen a obriga de identificalos, pero tamén teñen o dereito de saber do seu falecemento e recuperar o cadáver do membro da familia para a súa despedida e non ter que vivir na incertidume. 6. Auditorías no sacrificio de gatos e na situación ante enfermidades infectocontaxiosas. Son seres sintientes e se hai casos de mala praxis hai que asegurarse de que non volva a suceder. 3. Propónse e solicítase a creación dunha mesa de benestar animal para abordar a temática das colonias felinas e realizar un programa de xestión integral das mesmas, tal e como se documenta na directriz técnica. A mesa debería estar constituída por todas as partes implicadas, que son tanto o partido gobernante e todo o persoal dos departamentos implicados, que non é só de benestar animal, como a oposición, a mancomunidade, a empresa concesionera do refuxo de Mougá e representación do voluntariado. Esta mesa tería como función ser un espacio de diálogo e consenso para ir axustándose á directriz técnica e facendo unha folla de ruta que pode ser a curto, medio e longo plazo, planeando, definindo e facendo cronogramas de actuación ata concluir o programa de xestión integral das colonias felinas e logo sostelo no tempo de acordo á Lei 723. E, por último, non menos importante, solicítase que se cumpran as leis de voluntariado. Xa se están a incumplir tanto a Lei Estatal 45/2015 nos seus artigos 4 e 10, como a Lei Autonómica 10/2011 nos seus artículos equivalentes 3 e 7.
porque as actividades do voluntariado non poderán sustituir as administracións públicas no desenvolvemento das funcións ás que están obrigadas por lei, e porque non se cumpren algúns dos dereitos que temos como voluntarios. Non hai formación nin información, particularmente en prevención de riscos laborais, nin orientación, nin apoio técnico, nin os medios materiais necesarios. Non participamos activamente na elaboración, deseño ou evaluación de programas ou proxectos, aínda que sin execución, que é o que facemos día a día. Non temos unha acreditación identificativa como voluntarios de colonias felinas. A de 2024 caducou a 31 de decembre. Estamos pendientes da de 2025 e do seguro asociado, seguramente, aínda que non temos esa información. E non temos reembolso dos gastos realizados no desempeño das funcións que facemos como voluntarios. Aquí termina a intervención. Esperemos que se poida facer algo con toda esta información. Moitas gracias por a atención. Moitas grazas. Para a defensa da moción polo Grupo de Ferrol en Común, ten a palabra a señora Purriños Carballeira. Pois, moi boa tarde a todas e todos, moitas grazas antes de nada a Patricia en concreto por esa extensa intervención, unha exposición tan ampla de todas as necesidades que normalmente neste pleno non escoitamos. Tamén, se me permiten, dar unhas grazas a todas esas persoas que hoxe nos acompañan, que de maneira altruísta, pois día a día, poñen ese grauiño de arena e fan tempo das súas vidas para coidar os outros seres vivos. Moitas grazas de verdade. Bueno, pois nada, acabamos de escoitar por que, realmente? Porque hoxe traemos esta moción. Simplemente, ademais, o primeiro que temos que dicir é que é unha moción básica, escoitando todo isto que acabamos de escoitar. Entón, bueno, esperamos que esta finalidade que traemos sexa ben clara e que poñer de manifesto esas funcións da administración local en materia de colonias felinas. Porque para este goberno, e así non lo fixeron saber, en reiteradas ocasións non existe un orzamento para levar a cabo as accións necesarias e, polas palabras da concelleira, nin o ía haber. Ademais, tirouse balóns fora cando argumentando que a competencia era da mancomunidade, cando as persoas voluntarias aquí presentes xa trouxeron achegas a este último orzamento ao contemplar que non ía nada destinado para as colonias felinas. Bueno, gustaríame tamén facer unha pregunta, é dicir, se fora competencia da mancomunidade, por que outros concellos veciños que forman parte desta propia mancomunidade si teñen un orzamento para colonias felinas? Fan campañas, facilitan comedeiros, casetas, sinalan a colonia, garanten a comida, incluso algúns deles proporcionan un lugar como un local adaptado para cuarentenas, bebés ou cualquier circunstancia que lles poda surxir, non? Pois hai un vestimento porque así o recolle a lei, porque sí é a súa competencia. Polo tanto, tamén é competencia do Concello de Ferrol e así vemos reflexado na Lei 7/2023 que a cal Patricia nos explicou perfectamente. Concretamente nese artigo 39, onde se especifican as funcións da administración local. E por outra banda, vemos tamén como no regulamento de funcionamento da mancomunidade, no seu punto 7.5 de colonias felinas, deixa moi claras as funcións que son dúas, que tamén nos explicaron moi ben, basadas na atención veterinaria e nese método CER, servicios prestados polo Refuxio de Mouga. Así que agora, pois bueno, non hai máis remedio que dar unha explicación a todas estas persoas que fan un traballo invisibilizado cos seus propios medios, que son que non se sinten recoñecidas nin valoradas polo seu tempo e que aínda encima teñen que escoitar que a competencia é de outros cando saben, mellor que ninguén, que é deste Concello. Solicitan nesta moción o básico para poder seguir realizando esta importante labor da mellor maneira posible, tanto para o voluntariado como para tamén os gatos e gatas que se atenden. Non pode ser, por poñer algún exemplo, que se encarguen da total alimentación e moitas veces dos custes veterinarios cando en Mougá non hai posibilidade de atención. Non pode ser que os gatos e gatas non teñan unhas casetas e uns comedeiros dignos, nin sequera unha sinalización da súa colonia, porque incluso evitaría moitos problemas coa veciñanza que así nos trasladan. Merecen respeto e estar recoñecidas ante a cidadanía, por eso teñen claro que a información e a formación é un pilar fundamental para que se coñezan as obrigas e os dereitos, pero tamén para que todo o traballo e esforzo que realizan sexa valorado socialmente. Escoiten a estas máis de 60 persoas voluntarias e as súas necesidades, cumpran a lei e destinen unha partida orzamentaria ao tan necesario benestar animal. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Purriños. Polo BNG ten a palabra o señor Montero. Boa tarde a todos e a todas. Mira,
Nesta moción, aparte do que diga a lei, que nos pode parecer máis interesante ou menos, e despois seguramente cando remate vades ver por que explico eso, o que debemos de ter claro é a problemática que xera unha colonia felina incontrolada e os beneficios, como dixo Patricia, que nos aporta unha colonia felina controlada. Ter colonias felinas incontroladas traen consecuencias negativas, tanto para os animais como para a veciñanza. Animais enfermos, proliferación de enfermedades felinas e medo a que algunhas se poidan incluso transmitir ao ser humano. A superpoboación e poucos puntos de comida fai que os gatos se agrupen aumentando as pelexas entre eles. A acumulación de suciedades sobre todo na área urbana, bolsas de basura rotas polo chan, comida en malas condicións, todo isto provoca reixentamento en algunha xente e violencia contra os gatos e o seu entorno, chegando a esa violencia á veciñanza entre partidarios e non de gatos. Mentres unha colonia controlada ten efectos positivos, o ter animais saudables e en bon estado, axudan a controlar pragas, como dicía tamén Patricia, de roedores, insectos, e teñen zonas de alimentación de gatos ocultas, limpas e que non molestan a veciñanza. Donde o BNG vamos a votar a favor desta moción, porque vai na dirección de mellorar a vida dos animais, neste caso dos gatos e gatas, e de axudar tamén, como non pode ser de outra maneira, os cuidadores voluntarios que acaban poñendo cartos do seu peto, como explicaban. Do que vai na liña, porque todos podemos ter diferentes visións de como acometelo. É verdade que a mancomunidade non presta todos estes servicios, entre outras cousas, porque tamén teríamos que poñer máis cartos para ter un orzamento maior. Mais a nós, que este servicio se preste en mancomunidade ou polo propio Concello, danos o mesmo. O importante é que se preste. O que para nós sería máis importante sería que se preste por persoal contratado directamente polo Concello ou pola mancomunidade, tomarse en serio este tema e dotarnos de persoal propio, formado e especializado. Como tamén se fala da moción 7 na moción da Lei 7 de 2023 do 28 de marzo de protección dos dereitos e benestar dos animais, non queríamos pasar sen comentar un par de cousas. Primeira, é verdade que hai algo de financiamento do Estado, pero totalmente insuficiente, como xa ven denunciando a FEGAM en varias ocasións, algo como tamén pasa na dependencia ou noutras moitas materias. Segundo, nesta lei exclúese, moi a pesar do BNG, unhas das máis grandes expresións de maltrato animal en público, como poden ser as corridas de touros, que non son cultura, senón tortura, por moito que dende o españolismo se metan agora no bono cultural. Ou que dicir da exclusión dos cans de caza, que pola presión tamén dun lobby de caza quedaron fora da protección deste tipo de cans. Mellor dito, non só destes tipos de cans, porque pode haber cans da mesma raza que se usan para a caza teñan unha protección e que se non se usan para a caza teñan outra protección. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Montero, pola súa intervención. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Costolla. Bueno, moi boas tardes a todos e a todos. Gracias, Patricia, por as palabras e, bueno, pues transmitir de maneira tan clara todas as necesidades que tedes. Eu, dende logo, creo que esta moción non hai outra maneira que aprobala por unanimidade por todos os grupos políticos, non? Realmente o que se está a pedir nesta moción son cousas tan sinxelas como establecer unha campaña de formación, non parece moi complicado. Identificar o persoal voluntario cun carné identificativo, tampouco parece nada complicado. Señalizar as colonias, bueno, pois tampouco parece moito pedir poñer uns cartéis coas obrigas e informando das prohibicións. Dotar dunha partida para a alimentación das colonias felinas, bueno, pois parece o máis lóxico, ademais é subvencionable dende o Ministerio de Dereitos Sociais, pois non creo que debería haber moito problema neste punto tampouco. Establecer un protocolo de emerxencia coa policía e os bombeiros, pois como outros moitos protocolos que
que hai nesta cidade entre os distintos corpos de seguridade para atender a cidadanía e, neste caso, para atender aos gatos. Tamén cesión dun local municipal, home, pois parece o mínimo, porque que a día de hoxe teñan que ir ao domicilio particular das persoas voluntarias inda por riba, de ser voluntarias inda por riba, de poñer cartos do seu peto, pois digo eu que menos non creo que precisen tampouco de un local demasiado grande ni con demasiadas expectativas, sino simplemente un sitio donde poder facer o seu traballo, que é moi importante recordar que é totalmente altruista. Por último, tamén se pide continuación da aplicación do método CER, pois parece o lóxico, conforme as directrices de benestar animal. Dende logo, esta moción non é ningún capricho, o exposto por Patricia tampouco é ningún capricho. Hai un documento, unha guía de recomendacións de manexo ético das colonias urbáns felinas, que está firmado pola ABEPA, que é a Asociación de Veterinarios Españoles Especialistas en Pequenos Animais, e polo grupo GENFE, que é o grupo de estudio de medicina felina de ABEPA. Nesta guía de recomendación, pois di cousas tan básicas como que a xestión ética das colonias felinas consiste na captura e control sanitario de gatos ferales, a súa esterilización, o marcase e o retorno á súa colonia de orixen. Os programas CER son a base e a mellor herramienta para controlar a población das colonias urbanas felinas e manter a súa saúde. O cal permite mellorar o benestar dos gatos e disminuir o estrés dentro do grupo, controlar a agresividade dos gatos, baixar a prevalencia de enfermedades infecciosas, evitar o crecimento exponencial da población debido á presencia de gatos sexualmente activos. Fala tamén da esterilización, na cal di este informe, feito por especialistas, veterinarios especialistas nesta materia, que recomendan a esterilización quirúrxica de hembras e machos como a medida máis eficaz para o control poblacional dun territorio e como método de control de estrés e de enfermedades infecciosas. A evidencia recomienda unha taxa de esterilización do 75% da población para lograr ese control poboacional. Tamén falan da identificación e din que debe identificarse con microchip os gatos no momento da esterilización. Este rexistro é de gran utilidade se unha persona que non está familiarizada cos gatos debe comenzar a encargarse da colonia. E tamén serve para detectar o máis rapidamente posible calqueira gato novo que apareza para a súa captura e esterilización no menor tempo posible. E tamén, en canto á alimentación, di que os mundos de alimentación son unha peza fundamental no manexo da colonia. É necesario colocar o número adecuado de comedores distribuídos en varios puntos discretos para minimizar o estrés asociado á alimentación. Xa remato, tamén por último, en canto a seguimento e vixianza da colonia, din estes especialistas, non é ningún capricho, que para que o programa CER sea efectivo, necesítate tamén o seguimento e supervisión das colonias por parte das persoas responsables. É necesario levar o control dos novos gatos que poidan aparecer na colonia e do estado de salud dos gatos pertencentes á colonia. Por lo tanto, eu penso que hai argumentos máis que de sobras, máis que de abondo, para votar a favor de maneira íntegra e por unanimidade de todos os concelleiros e concelleiras, votar a favor desta moción. Moitas gracias. Moitas grazas. Polo Grupo de Goberno ten a palabra a concelleira de Sanidade, Consumo e Benestar Animal. Ben, moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e todas. Quero saudar a todo o público que nos acompaña hoxe aquí, especialmente as voluntarias das colonias felinas e tamén, por suposto, agradecer as súas palabras a Patricia Pena. En primeiro lugar, pois tamén agradecer moi sinceramente o traballo que fan estas e outras voluntarias con respecto ás colonias felinas que están espalladas ao longo da nosa cidade. Un traballo que fan, como xa se dixo, de feito desinteresado, a diario e sin importar a choiva ou o frío.
porque os animais comen todos os días e necesitan cuidados. E estas persoas que están hoxe aquí están ao pé do cañón a calquera hora, pendientes e preocupadas de que os animais coman e teñan uns mínimos de cuidados a pesares de vivir nas nosas rúas. Quero comentar que, bueno, a nova lei estatal pois é unha lei moi avanzada, pero que carga de responsabilidades aos concellos sen moitos medios para levala a cabo. Por iso, gustaríame decir que todo isto está moi ben, pero que debemos de actuar de xeito planificado. Xa é coñecido por todos de que a Mancomunidade, como xa se dixo, pois está a redactar un programa territorial de protección animal e un programa tamén de xestión de colonias felinas que, unha vez aprobado, o que se pretende que sexa ratificado por cada un dos concellos e que ambos documentos sexan a folla de ruta. Como xa saben tamén, as subvencións da Xunta estánse aproveitando para compensar estes gastos do traballo do programa CER que se comentaba, esterilización, desparasitación e vacinación, que fai o refuxio e que neste momento estáse reforzando con 2 veterinarias para atender a demanda e intensificar o servizo. Existe tamén, como saben todas, un censo mapa de colonias felinas provisional, que se está a elaborar coa colaboración das voluntarias e do propio refuxio tamén, aínda que neste aspecto debemos optimizalo para ter un maior control. Agora que estamos comenzando o ano, é o momento de facer unha nova xuntanza para actualizar esa listaxe e así formar parte do grupo de voluntarias rexistradas e estar baixo o paraugas do Concello, debidamente acreditadas e telo correspondente seguro como ata o de agora. Con todas esas persoas nos comprometemos a facer un carnet identificativo para evitar calqueira problema ou conflito veciñal, algo que lamentablemente ás veces tamén ocorre. Deseñaremos este carnet tipo para que cada voluntaria se sinta tranquila e protexida cando está atendendo a esta colonia. Tamén nos comprometemos coa sinalización e iremos da man das voluntarias e das asociacións de veciños que coñecen ben a situación de cada colonia e como proceder para que sexan visibles e estén ben identificadas. Sabemos tamén que xorden a miúdo problemas cos gatos enfermos e que necesitan esos cuidados especiais e, por iso a necesidade de ter un local máis axeitado, o máis axeitado posible para que garanta un mínimo do estado de benestar para os animais, sendo sempre conscientes das dificultades e da alta demanda que hai de locais para todo tipo de colectivos na nosa cidade. Quero que saiban tamén que saeu esta semana pasada, o día 21 concretamente, unha subvención da Xunta de Galicia e que a imos solicitar. Ímola solicitar para a adquisición de alimentación, xa que é compatible coa que se pide para o programa CER, porque son obxectos diferentes, e por iso imos intentar optar a esta axuda. En definitiva, estamos de acordo coas peticións e reclamacións por parte das voluntarias, e como ben saben, porque cando nos xuntamos, falamos de que nunca existeu unha partida específica para benestar animal, pero este equipo de goberno está comprometido e por iso imos usar as partidas vinculadas ou todo o que sexa necesario para dar cumplimento de xeito progresivo ás demandas deste colectivo e por iso imos votar a favor desta moción. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Purriños. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois, o primeiro, evidentemente, dar as grazas. Eu creo que hoxe as voluntarias e voluntarios van contentas e contentos un pouco polo escoitado. Únicamente, en primer lugar, tamén, facer unha aposta real aquí, que moitas veces é o que están pedindo, no? Que chegue este tema, que benestar animal chegue ás administracións e que por unha vez se poña en riba da mesa e se fale destas problemáticas e destas temáticas tamén moi importantes. Bueno, agardamos, por outra banda, que se cumpran estas accións que aquí se expuxeron coa mellor brevedade posible dentro do que evidentemente hai que planificar e está falado. Sobre todo tamén a regulación desas acreditacións, deses carnés, porque o que temos en conta é que levan, creo, que onde o día 31 de decembro de 2024 caducadas, tanto o carné como o seguro. Entón, dende aquí, pois, bueno, eso sí
sí, hai cousas que igual se poden facer máis progresivamente, pero esa identificación creo que ten a maior de ahora mesmo, a maior das importancias. Nada, para rematar, non vou a estenderme máis, creo que está todo dito, simplemente moitas grazas a todas as persoas voluntarias, bueno, aquí nos tedes, creo que hoxe en unanimidade para o que necesitedes e para que estes máis de 700 gatos e gatas pois vivan máis dignamente. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Montero. Un segundo, só unha cuestión. Dende o BNG seguimos a entender que o Concello ou a Mancomunidade debe ter persoal contratado directamente, persoal que este especializado e que este adicado solo a isto, non tirar sempre da subcontratación. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Sí, señor... Sí, moi brevemente, nada máis que, bueno, pareceme estupendo que finalmente se vaya a aprobar por unanimidade, como non podía ser de outra maneira, pero, señora concelleira, non poña máis a disculpa da partida específica, porque vostedes fan modificacións de crédito e transferencias de crédito nos orzamentos continuamente, día sí e día non. E iso vémolo en todas as resolucións que veñen todos os meses ao pleno, todas as modificacións de crédito, transferencias de crédito, polo tanto, bueno, o que terá é que vostede preocuparse en ter esos cartos que, polas súas palabras e coa firmeza coa que se expresou, estou seguro de que así será e as voluntarias e os voluntarios non van ter que volver a este pleno a facer ningún tipo de reivindicación. Moitas gracias. Moi ben, votamos entón, se lles parece. Votos a favor. A moción é aprobada por unanimidade. Pasamos á seguinte moción sobre a defensa da lingua galega e por unha nova política lingüística. Hai unha solicitude de palabra de don Francisco Gil. Grazas. Bueno, eu non son Francisco Gil, son el coordinador da comarca de Queremos Galego. Eu son Pepe Cuña, son o voceiro escollido pola Asociación para a Comarca. Boa tarde, o mellor vos serán, señor alcalde, concelleiras, concelleiros, público asistente. En representación da plataforma Queremos Galego, vimos pedir do Concello de Ferrol a súa adhesión a esta plataforma en defensa da lingua galega e por unha nova política lingüística, así como o apoio a manifestación do 23 de febreiro en Compostela baixo o lema Paremos a emerxencia lingüística. Porque é unha emerxencia lingüística a que vive a lingua propia de Galiza e queremos mudar este rumbo. Esta deriva continua que amosan os últimos datos do Instituto Galego de Estatística ou o Consello da Cultura Galega en canto a diminución constante do uso e a competencia. Aínda que chega con sair á rúa para confirmar estes estudios, onde lemos, por exemplo, que a rapazada galega é a que pior competencia ten entre as que gozan de linguas cooficiais no Estado español. Queremos Galego ven denunciando a situación de emerxencia desde hai anos, co apoio de boa parte da cidadanía que se mobilizou o pasado novembro e conseguiu apoios do Consello de Europa e da ONU, e aparentemente unha mudanza de actitude por parte da Xunta de Galiza. E digo aparentemente a vista das accións empregadas. O funcionariado non ten que saber galego. A Lei de Inteligencia Artificial non o inclúe. O castelán entra cada vez máis na Compañía de Radio e Televisión de Galicia. Non se apoia a oficialidade do galego na Unión Europea, co que sabemos que eso supón a nivel de prestixio, e non se reactiva o Plan Xeral de Normalización Lingüística de Galicia. Ese plan xeral dos tempos de Manuel Fraga Iribarne, aquel grande acordo nacional polo que a lingua se debe reactivar con unha política a favor do noso idioma e da súa normalización. Un plan xeral de normalización lingüística que, malia o desleixo da Xunta e de non se ter posto en práctica nos últimos 15 anos, mantén obxectivos plenamente vixentes, como que compra asegurar o dereito de uso do galego e o deber de correspondelo con presenza e disposición. Pero hai máis acordos cos que cumprir. A Lei de Uso do Galego polas entidades locais, a Lei Paz Andrade, a Declaración Universal dos Dereitos Lingüísticos
ou a Carta Europea das Linguas. A situación pode reverterse co compromiso de todas e todos, dos colectivos sociais e, como agora, apelando á responsabilidade de institucións e administracións. A lingua propia é un patrimonio a coidar e potenciar, así como o dereito das persoas que deciden vivir en galego no seu país dentro do Estado español. A falta de presenza e do descoñecemento do galego son unha lousa coa que vivimos cada día no ensino, a cultura e o lecer, a administración, os servizos públicos, a sanidade e a xustiza. E yo di alguén que hai 30 anos decidiu dar o paso e poñer o galego como lengua preferente na súa vida. O sea, que eu sí que podo decir que son bilingüe. Desde Queremos Galego pedimos que o Pleno de Concello de Ferrol se reafirme na defensa da lingua galega, do seu dereito a ser coñecida e empregada en calquera contexto e sen discriminación ningunha. Inste a Xunta a derogación do Decreto 79 de 2010, o famoso Decreto do Plurilingüismo, e a aprobación dun novo decreto que asegure os máximos niveis de docencia en galego en todas as etapas educativas e garanta a oferta de materiais didácticos en todas as etapas do ensino. Que o Pleno do Concello de Ferrol se sume á plataforma ampla de colectivos diversos e persoas a título individual que é Queremos Galego e que traballan a defensa e progresiva normalización en todos os espazos da lingua propia do noso pobo. O apoio activo para a manifestación promovida por Queremos Galego para o domingo 23 de febreiro en Santiago de Compostela. Queremos unha nova política a favor do noso idioma e da súa normalización. Animamos a toda a sociedade galega, entidades sociais de todo tipo e persoas a título individual a mobilizarse para un novo cambio, para un novo rumbo na lingua galega. O galego ten futuro. En nome de Queremos Galego, quero agradecer a todos e a todas a súa atención e especialmente a moción presentada polos grupos do Bloque Nacionalista Galego, Ferrol en Común, Partido Socialista de Galicia PSOE en noso nome. Moi boas tardes. Moitas grazas polo Grupo Socialista. A señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e todas. Grazas especialmente aos membros da plataforma Queremos Galego e a Pepe polas súas verbas. Non deixa de ser curioso e cando menos sorprendente que o presidente Rueda nomeara como conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude a un directivo no sector da banca, como podemos ler no seu currículo, que desenvolveu na súa traxectoria política o cargo de Concelleiro de Industria e Comercio na súa vila da Estrada. De entrada non semella o mellor perfil para o novo cargo. Dende os primeiros contactos do conselleiro co presidente da Real Academia Galega, en abril de 2024, Víctor Freixanes invítao a que lles fagan unha visita nas dependencias da Academia para poder falar de proxectos futuros e mesmo da posibilidade de dar un salto cualitativo nas estratexias de promoción e defensa do idioma, porque se cadra, dixo, era o momento de intentalo. En xullo, López Campos declara que ten importantes retos que o porán a proba nos próximos meses. Estase a referir ao novo pacto polo galego, pero xa pon por diante que o decreto 79/2010 que propoñía un modelo trilingüe no que os rapaces ían aprender castelá, galego e inglés e que foi un fracaso, porque o certo é que non falan nin inglés nin galego, ese decreto non se ia tocar. E teima en que os datos avalan porque case o 58% das persoas falan perfectamente galego e máis do 75% falan perfectamente galego e castelán. O 11 de outubro, para infortunio do conselleiro, o Instituto Galego de Estatística actualizou o módulo de coñecemento e uso do galego, reflectindo unha caída no emprego do galego superior aos 6 puntos e situando o castelán como a lingua maioritaria en Galicia. O presidente da Real Academia pediu ao día seguinte da publicación destes datos unha reflexión social conxunta e, respondendo ás declaracións de López Campos, expón claramente que considera fracasado o decreto do plurilingüismo que implantou Feijóo coa súa chegada á Xunta. Insta a un cambio de rumbo urxente porque é tempo de facelo agora ou probablemente nunca, advertiu. O 17 de outubro, o conselleiro desautoriza a enquisa do Instituto do IGE, dependente da propia Xunta de Galiza.
Pero, por se acaso, o 24 urxe ao comezo de reunións cos grupos da oposición para chegar ao pacto pola lingua, teimando en rexeitar a derrogación do decreto da discordia, insistindo en apostar por ese bilingüismo cordial que tanto lle gusta tamén a Rueda. Ao día seguinte, 18 de outubro, a plataforma Queremos Galego convoca unha mobilización en defensa da lingua propia de Galicia para o domingo 17 de novembro, baixo o lema "Mudemos o rumbo polo futuro do galego". A quen vai vostede creer, a min ou aos seus propios ollos, dicía Groucho Marx, coa súa habitual ironía. O conselleiro non podía dar creto a eses datos e non se lle ocurreu pedir desculpas. Logo había que buscar culpables. Pensou na escola, pero se o problema era da escola, de rebote tiña que ser do profesorado e esa opción non lle conviña. Entón a culpa era das familias e tamén da inmigración, que ven fastidiar as porcentaxes. Para ver se o amañaba un pouco, a comezos de novembro, Campos proponlle aos grupos parlamentarios chegar a un acordo para declarar o 2025 como ano Castelao, co gallo do 75 aniversario do falecemento deste insigne personaxe que é, SIC, referente do galeguismo de onte de hoxe, afirmando que en torno á figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao se deben acadar acordos políticos que permitan construir unha Galicia máis próspera, da que a nosa lingua siga sendo referencia e sinal de identidade, non só aquí, senón tamén máis aló das nosas fronteiras. Así, o 15 de novembro, o Parlamento de Galicia celebrou un acto simbólico de homenaxe a Castelao. A manifestación do 17 de novembro, convocada pola plataforma Queremos Galego, que agrupa a máis de 600 colectivos sociais, foi multitudinaria. O 19 de novembro, Daniel Chapela, coordinador da Comisión de Cultura do PPDG e filólogo, presenta a súa dimisión polas escasas capacidades, SIC, do concelleiro e da súa equipa para dirixir temas claves como a política lingüística que considera fundamental para Galicia. Por fin, a finais de novembro, Campos mantén esa anunciada reunión na Real Academia Galega con Víctor Freixanes, que lle di outra vez abertamente que compre superar o modelo lingüístico de políticas lingüísticas, e entre elas o decreto 79/2010 que limita o uso do galego no ensino. En decembro de 2024, a realidade é que a Xunta non chegara a ningún acordo con ninguén. Feijóo e Rueda conseguiron o que non aconteceu nin aos séculos escuros nin durante a longa noite de pedra da dictadura. Que o galego xa non sexa a primeira lingua do país, aplicando unha política normalizadora inversa de indubidable éxito que logrou converter a lingua minoritaria, o castelán, en mayoritaria en Galicia. Por agora non sabemos máis, nen do pacto nen do conselleiro. Creer no que non se ve din que é cuestión de fe, pero non ver o que temos diante das narices é unha cuestión de estupidez manifesta. O gallá os concelleiros do goberno deste Concello de Ferrol sexan quen de apoiar o compromiso de traballar para darlle a volta a esta situación dramática para a nosa identidade como pobo e para a nosa cultura. Mais nada, moitas grazas. Moitas gracias, señora do Pico. Polo BNG, ten a palabra a señora López. Moitas grazas. Bueno, moitas grazas a Pepe pola súa intervención. Di Alfonso Rueda na televisión española: o castelán utilízase dun xeito máis natural. E con todo isto nos poderíamos preguntar por que se utiliza o castelán dun modo máis natural. Sí, xa sabemos tamén o da globalización, pero o mundo globalizado non está en español. Digámoslle agora a Trump que o castelán é o xeito máis natural, seguro que muda. Pero vayamos a uns séculos atrás, non moitos. Cando chegou Colón a América, tamén falaba español. E claro, os indígenas aceptaron sen poñer traba algunha, porque é o xeito natural. En países do África, que falen idiomas como español, francés, inglés e portugués, é que o fan dun xeito máis natural. Nada disto pausouse en unha colonización, ou me equivoco? Se os nosos avós e bisavós falaban só galego, era porque lles era máis natural ou non? Entón, por que tiñan agravios de forma física ou psicolóxica por non facelo en español? Porque a eles non lles saía de forma natural. E se as xeracións posteriores foron cambiando o noso idioma polo español e agora sae de forma natural, algo que se fixo mal e que se está facendo mal polo noso idioma. E aquí entramos no asunto da moción que traemos o conxunto da oposición a este pleno, que o noso idioma galego sexa o gran punto de acordo para que se reverta a situación grave que se está a pasar. Non se trata de facer cambios, senón que aqueles que xa se teñen, como a Lei do Uso do Galego das entidades locais, a Lei Paz Andrade, a Declaración Universal dos Dereitos Lingüísticos, a Carta Europea das Linguas e o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, se reactiven, se cumpran e se fagan cumprir.
E empezando por este concello. Se este concello ten como lingua oficial o galego, o maior representante deste concello, o señor alcalde, non pode facer o discurso nun bilingüismo armónico como a onte. E a concelleira da área de Facenda, que cando se trata de números, non o fai en galego, o fai en español, como se non tivera importancia suficiente. O caso que para o PP, cumplir a legalidade sempre está na súa boca, menos cando se trata deles mesmos e da lingua galega. Porque o noso idioma ten que estar en todos os ámbitos e non ten que estar supeditado a unha lei de plurilingüismo que quita horas a galego, que desapareza a Televisión de Galiza, que non apareza na administración, que non está presente na xusticia, etc., etc., etc. Hai uns meses, cando trouxemos a anterior moción sobre a lingua, se nos dixo que a Xunta de Galicia teña uns plans, pero seguimos sen saber cales son. Polo que, como sempre, as advertencias que se lle están facendo ao organismo máximo deste país dende aquí e dende Europa caen saco roto e, como xa dixen para o goberno da Xunta, o problema será rematado cando xa non se fale o noso idioma. Pero polo de momento somos moitos os que imos seguir loitando para que isto nunca chegue a pasar, porque ter lingua e ter cultura é unha forma de ser e estar no mundo, unha riqueza que non todos a saben ver. Por iso solicitamos que estes 4 acordos esperamos saian todos a favor e animar a todos a ir a Compostela o día 23 de febreiro, días de Rosalía, para clamar pola situación de emerxencia que a nosa lingua galega está a padecer. Moitas grazas. Señora Purriño. Moitas grazas. Bueno, antes de nada, moitísimas grazas, Pepe, por a túa intervención, as túas verbas sempre tan axeitadas e a membros tamén da plataforma por estar hoxe aquí. Bueno, pois por desgraza, unha vez máis, temos que traer este tema de gran importancia como a protección da nosa lingua, o que debería ser un orgullo e ter unha defensa ultranza por parte de toda a sociedade e as administracións, vemos como se segue desprestixiando, desvalorizando día tras día por parte de colectivos afíns ás políticas da dereita e como os partidos aproveitan para facer política de algo que non debería ter discusión. Os datos son abrumadores, si poden ser rir, son abrumadores. Estáse a xogar sucio, hai que dicilo, non convén apostar pola lingua e existe un pensamento supremacista do español. Agora ben, os 3 grupos firmantes desta moción somos conscientes e como xa o manifestamos en reiteradas ocasións e tamén neste pleno fai exactamente 2 meses, loitaremos por un cambio de paradigma, por un cambio na valoración do noso idioma e por non consentir máis maltratos por parte das administracións. Apostaremos por calquera acción que axude a seguir poñendo o galego donde corresponde, porque se perdemos a nosa identidade, perdemos o noso pasado, a nosa cultura e todo o valor que ten unha lingua nai. Non se pode permitir máis retroceso, seremos escudo e seremos protección, e hoxe este pleno ten outra oportunidade de pronunciarse, de traballar conxuntamente, de facer un posicionamento claro e decidido da política lingüística do noso país e manifestar abertamente a necesidade que existe de reverter esta grave situación. Esta moción é un paso máis, é apostar pola non discriminación en calquer contexto, é facilitar ás crianzas a súa educación na nosa lingua con esa derogación do decreto 79/2010. E a adhesión, como xa se trouxo neste pleno, á plataforma Queremos Galego, entidade moi plural e cuns obxectivos moi determinantes para traballar e loitar de maneira conxunta, deixando a un lado calquer tipo de diferenza entre as máis de 600 entidades de toda Galiza. Solicitamos que o valoren, que muden o pensar e faigan como moitos outros concellos que sairán á rúa o vindeiro 23 de febreiro, día de Rosalía, para manifestarse polo noso ben máis prezado. Ferrol ten e merece estar tamén na Quintana formando parte da plataforma Queremos Galego. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten agora a palabra a concelleira de Educación e Política Lingüística. Boas noites a todos e a todas. Moitas grazas polas verbas de Pepe e a plataforma Queremos Galego por estar aquí presentes. Compre deixar moi claro que os galegos e as galegas xa falaron nas urnas e escolleron o modelo de cordialidade do Partido Popular fronte ao modelo de confrontación. Tamén indicar que as normas ás que se fai alusión foron aprobadas... Ai, non me escoita, perdón. No, o que é? Perdón. Bueno. Ben, perdón por escoitar.
Tamén indicar que as normas ás que se fai alusión foron aprobadas con gobernos do Partido Popular, ambas as dúas por unanimidade, mais o BNG non apoiou ao último momento, en 2004, o plan xeral que agora, como tomada como referencia, fixo a última hora e por presión social. Neste momento, todas as formacións políticas con representación no Parlamento de Galicia están traballando para acadar un pacto pola lingua. Compre deixelas traballar para acadar os consensos necesarios para o galego. Non vou a seguir explicando todas as ofertas que fai o Concello de Ferrol para a cidadanía, dende os máis pequenos ata os maiores, porque xa expliquei moitas veces nas comisións e na outra moción que vos mismos decides que foi hai 2 meses. Seguiremos traballando pola lingua, pero dando os pasos necesarios para chegar a un consenso e todos podamos formar parte do pacto pola lingua. En Galicia, a lingua non é un problema. A Xunta, como non pode ser doutro xeito, é a administración máis comprometida coa preservación deste tesouro. Por iso, fomos os primeiros en propoñer un pacto pola lingua que permita prestixiar o seu uso. O cambio de rumbo empezará polo pacto da lingua. A Xunta celebra a boa disposición amosada. Percibiuse unha actitude positiva e colaborativa, desde un punto de partida sen liñas vermellas. Presentan unha proposta centrada en 5 puntos. A renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística coa creación de comisións de traballo antes de final de ano con persoas de recoñecido prestixio co obxectivo de consensuar esta actualización nuns 15 meses. 15 meses, aínda non pasaron, só pasaron 2. Poñer en marcha 50 medidas inmediatas para impulsar o neofalantismo, a aprendizaxe da cultura e idioma entre os nados fora de Galicia e fomentar o uso do galego no eido digital. Indicar unha senda de crecemento do financiamento de políticas de impulso á lingua. Situar a televisión galega como catalizadora da lingua, favorecendo produtos audiovisuais en galego. Tomar as recomendacións para Galicia da Carta Europea das Linguas Minoritarias como folla de ruta. Quero dicir tamén que hai o próximo día 1 de febreiro un programa titulado Youtubeiras, onde participan moitísimos concellos de Ferrol, onde a inscripción de participantes aumentou dende o ano pasado. Este ano presentáronse 89 canais, 89 xustamente por YouTube e 40 de TikTok, superando a cifra de edición anterior. Isto querrá decir algo, que o galego sigue presente en Galiza. Por la miña banda, nada máis. Moitas grazas. Turno de réplica, señora do Pico Malde. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Señora concelleira, cando o señor López Campos dixo que se daba ese plazo de 15 meses para traballar no pacto, estábamos en xullo, pode buscar na hemeroteca, era xullo de 2024, logo xa vai un tempo caminado. O que está traballando realmente é o Consello da Lingua e a Real Academia, que son os que propoñen encontros e acercamentos. Estas políticas galeguicidas non se poden aceptar e non se poden negar. Como dixen antes, son máis que evidentes. Como decía Murguía, o pobo que esquece, escarnece o seu idioma, ese pobo dice ao resto do mundo que perdeu a dignidade. Por outra parte, recórdolle que o PP tampouco foi quen no Parlamento de España, no Congreso dos Diputados, de apoiar o uso do galego, que foi o señor Besteiro, os socios de goberno, os que firmaron o decreto para poder utilizar o galego e as linguas cooficiales no Parlamento español. E o mesmo en Bruxelas. E o ministro Álvarez, o que está traballando por segunda vez pola oposición dunha dereita europea atizada polo PP. Entón, non nos vendan que aquí estamos traballando pola lingua, porque non é certo. Estamos maquillando datos. Non atendemos as enquisas do IGE pagadas pola Xunta de Galicia. E, señores Anxurs, ao mellor podeme dicir, os 3 presupostos do PP nesta legislatura sumados, canto orzamento dedicaron á promoción do galego? Porque eu non atopei máis que algúns céntimos, por decir algo.
Entón, a realidade é a que non se pode negar. Penso que as reivindicacións que facemos nesta moción son sensatas, coherentes, e se verdadeiramente vostedes apoian o uso, a difusión do galego e tanto queren a castelao, do que falaremos en breve, pois temos ocasión de demostralo. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Non me deu tempo a apuntar todo. Pero bueno, eu que non sei por onde comezar, porque que pareceme moi grave moitas cousas das que se dixeron, non? Bueno, sobre o modelo de confrontación. O modelo de confrontación o fan vostedes mesmos cando lles están dando máis importancia ao español que ao galego. Aí empeza o modelo de confrontación. Non o facemos os galegofalantes, é o contrario, Seguimos esperando, se tanto fai este concello pola lingua pola lingua galega, non sei como seguimos esperando máis de 2 meses para que se rotulen unhas pequeparadas para que estea en galego. Non levamos esperando 2 meses, nin 3, nin 4, levamos esperando máis. Dígame se non é un problema que un presidente da Xunta diga que o castelán se fai de forma máis natural. Dígame vostede se isto non é alarmante. Bueno, vostedes non propuxeron un pacto pola lingua, Non o propuxeron. Víronse abocados a. Esa é a realidade. E como pode dicir que dende a TVG se apostan pola lingua cando se están implementando programas en lingua española como termómetro? Logo tamén, sobre os canais de youtubeiras, está moi ben, de verdade. Non é algo que faga tampouco o Concello por si mesmo, E a Xunta de Galicia tampouco, Porque non dá cartos para iso. Youtubeiras sae dun conxunto de creadores de contido, que apostan por iso, e a parte aí, a través da Asociación da Lingua, ao que se adire o Concello. Quero dicir, o Concello non di, vamos facer youtubeiras, non, sae dai, pero sae de unha proposta dos propios creadores de contidos. Non sei, eu creo que vostede non ve nin sigue moitos deses canais de youtubeiras, porque se o seguira, sabería que a maioría deles claman pola situación que padece a nosa lingua e están sacando día sí, día tamén este problema. E bueno, de todas maneiras, sigo e espero que estes 4 acordos saian adiante. Iso é o que espero. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Moitas grazas. Pois bueno, a verdade é que só faltaría que a Concellería de Normalización, que ten un orzamento, non fixera ningún tipo de acción. Quero dicir, evidentemente hai youtubeiras, hai un programa de apego que xa estaba. Non é o Concello en sí quen fai ningunha acción reivindicativa nin pon en valor a nosa lingua. Eso hai que deixalo claro. De feito é máis. Aquí estamos falando nesta moción dun posicionamento municipal. E o que temos dende un posicionamento municipal, é todo o contrario. É que non se cumpre a lei día tras día de normalización lingüística. Non se cumpren as obrigas. E aínda encima temos que escoitar que estamos nun modelo de confrontación, como dicía a miña compañeira, pero madre mía, quen está facendo esa confrontación entre o español e o galego? Eu só pido que se se fala de consenso, que lean por favor a definición de consenso, vencellado á lingua. E por outra banda, xa para rematar, porque creo que xa está todo dito, coidar e dar valor, defender e potenciar. Iso é o que hai que facer. O que non se pode é deixar a outras políticas escudarnos na Xunta de Galicia e non poñer sobre a mesa a problemática e nin sequera ser conscientes do que está pasando no propio municipio. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten novamente a palabra a Concelleira de Educación e Política Lingüística. Solamente vou facer unha pequena reflexión
Outro día na celebración do 110 aniversario do Xosé Flores, Víctor Fernández Freixanes, presidente da Real Academia Galega, dixo que cantar en galego era falar en galego. Pois por iso, na actualidade, vemos que moitos mozos e mozas siguen hasta xungueiras, fillas de Casandra, que están a cantar e teñen a moitísima fama en galego. Moitas gracias e nada máis. Perdón, imos a votar, se vos parece. Solicitamos a moción e votala por puntos, se vos parece ben. Un peche, non sei quen pecha, para pechar ou... Bueno, pechamos brevemente. Está moi ben cantar, pero os rapaces teñen o dereito a coñecer as linguas. Eu, se non coñezo unha lingua, non podo elixir se quero falar ou non quero falar, vale? Esa é a oportunidade que lle estamos negando. Estamos facendo rapaces monolingües. Eso non pode ser nun país cunha lingua de seu. Moitas grazas. Señora López. Bueno, perdón, o de cantar, o sea, quero dicir, está ben, porque o sea, o Día das Letras se vai para as cantareiras, pero non é o futuro da lingua, e menos o das tanxugueiras e demais, porque a realidade que eu vexo nas aulas día tras día é outra moi diferente, o que é traballar para que coñezan a nosa música en galego, e dai creo que pode falar Pepe bastante, é moi diferente. Non coñecen, o sea, se coñecen as tanxugueiras foi por ese... Moi breve, por favor. Sí, perdón. Por ese ambiente mediático que pasou a televisión española, senón... Pero bueno, nada, eu non sei o que pensarán os meus compañeros, pero eu creo que non se debería votar por puntos, porque hai no xeral é máis etéreo, pero eu creo que o que van votar en contra é o punto 4 ou o 3. O 3 seguramente, oxalá poidan votar o 4 e nos tal. Pero bueno, eu creo que vai ser o 3 porque o máis ou o 4, xa non sei, pode ser calquer cousa. Bueno, non sei. Moi ben, señora Purriños, algunha cousa máis ou... Hai votación por puntos, non hai, o que consideren. Non, pois veña, unha única votación. Votos a favor. Votos a favor. Votos en contra. Ben, a moción queda rexeitada por 13 votos en contra do Partido Popular e a favor 11. É que me fixeron un xesto de que non se tal, non é que... Vale, vale. Pero como é conxunta de todos, se un di que non, pois xa está. Pasamos á seguinte moción, a moción do BNG de apoio á celebración do ano Castelao 2025. Ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Rei. Hai unha frase de Castelao que desde neno sempre me chamou moita atención, que era aquilo de escribín sempre en galego, debuxei sempre en galego, e se tires todo o que hai de galego en mano de min non quedará nada. Creo que esa frase é un reflexo sustancial do que significa Castelao desde unha perspectiva ampla, e agora que se cumplen 75 anos da morte da principal figura política da historia contemporánea deste país, penso que deberíamos aproveitar esta efeméride para divulgar e debater sobre o pensamento de Castelao e facelo sin terxiversacións e sin manipulacións, porque dáse a circunstancia de que 75 anos despois os herdeiros políticos e as herdeiras políticas dos que o mandaron ao exilio, dos que manipularon o seu discurso tras a súa morte e dos que o combateron constantemente e recurrentemente en vida, pretenden utilizalo de novo neste 75 aniversario. E para iso
para evitar isto, creo que sería bo que cando menos tivésemos en conta que era Castelao como personaxe, que significou Castelao desde unha perspectiva íntegra, e a partir de aí tomemos as decisións que iramos tomar, pero son conscientes do que estamos a falar, porque Castelao fundamentalmente era tres cousas. Castelao foi un político, Castelao foi un nacionalista e Castelao foi un antiimperialista. Un político porque, a pesar dunha tendencia, se falaba antes da naturalidade, da súa tendencia natural cara á arte ou á expresión cultural, co paso dos anos decatouse de que só desde unha perspectiva política seríamos capaces de resolver os grandes problemas que ten este país. E isto o fai un político, cando menos, diferencial ao respecto do que a normalidade política, tanto do momento como no contexto actual. É dicir, é unha persoa que decidiu participar en política pese a que a súa vocación natural non era facelo. E demostrou que con honradez se pode ter a capacidade para poder transformar desde esa perspectiva política a realidade do país na que vives. O segundo aspecto que caracteriza a Castelao é que era nacionalista. Chámanlle como queira. Patriota galego, galeguista, pero Castelao era políticamente nacionalista. O Sempre en Galiza, un libro que todos e todas vostedes coñecerán, é un testamento político da súa experiencia. E é o núcleo fundamental dese libro xira ao redor dunha idea. A idea de que Galiza é unha nación. Vostedes poden discutir sobre o que é unha nación, sobre se é un concepto indeterminado, sobre como se definen as nacións, sobre se é un concepto relativo a un territorio ou non, sobre moitas ideas respecto ao que significa que é unha nación. O que non poden discutir é que as nacións existen. E Castelao, sendo consciente de que a nación galega existía, exerceu políticamente para que tuvera a capacidade de decidir por si propia. Unha persoa que no seu inicio tiña un convencimento claro do federalismo como o medio sobre o cal poder comprenderse e entenderse entre todos e entre todas, pero que remata a súa vida tendo unha visión independentista do noso país, producto da súa experiencia política nun contexto no que o Estado, no que podía desenvolver a súa práctica política, lle negou a posibilidade de facelo de maneira recurrente. E, por último, Castelao era un internacionalista, un antiimperialista. Fundamentalmente porque si un ou calquera de nós se considera internacionalista, sendo galego non se pode ser máis que nacionalista. E un nacionalista, se non é internacionalista, non é nacionalista, senón que é imperialista. Desde esas tres perspectivas, desde esas tres ideas, creo que podemos empezar a discutir sobre cal era a súa práctica política, pero que tamén creo que quedaría patente hoxe e que o mesmo Castelao quedaría estupefacto se comprobase a manipulación do seu discurso e quedaría atónito observando un goberno galego, antigalego, diante de cuestións tan evidentes como é a defensa da lingua, que non é máis que o elemento máis significativo e a creación cultural e política máis importante que, como galegos e galegas, fixemos ao longo de toda a nosa historia. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, brevemente, porque creo que a semblanza de Castelao xa quedou perfectamente reflectida polas palabras do voceiro do BNG. Engadir únicamente que un par de cousas. Bueno, Castelao, en primeiro lugar, se estivese hoxe aquí, estaría escandalizado polo antidefensa que fan do galego, con esas verbas aludindo a cancións, a
redes sociais, en lugar de ter a lingua como un patrimonio inmaterial que forma parte da nosa cultura e do noso sentido como pobo. Creo que é fundamental recalcar iso. E ademais de todo dito sobre Castelao, creo que Castelao era fundamentalmente un demócrata, e que moitas veces nos últimos anos, non tan últimos, nas últimas décadas máis ben, o Partido Popular que gobernou este país pois tratou de mudar a figura de Castelao e outros moi importantes a súa trayectoria histórica cara ao folclore, cara á anécdota, cara á súa creación artística moi importante, pero eludindo todo o que supuso o seu compromiso político del e de outros, como Alexandre Bóveda, que perdeu a súa vida en defensa da democracia, e que ou sufriron exilio, como o propio Castelao, e que é unha historia plagada de sufrimento, de dor, de loita incansable por uns valores, por uns compromisos políticos fundamentados na democracia, con independencia de nacionalismo, de esquerda, quer dizer, isto era unha cuestión, como digo, de democracia. Creo que neste posicionamento que ten o Partido Popular nas últimas décadas, tratando de patrimonializar estas figuras históricas políticamente, derivadas cara un folclore anecdótico, pois recorda máis aquela ceda que fixo que Castelao fose exiliado a Badajoz. Por lo tanto, creo que a moción é a caída para recoñecer a súa figura, igual que se recoñecen outras figuras literarias neste Concello, é algo que temos, creo que todos e todas, unha débeda con Castelao e co súa trayectoria histórica e, por tanto, bueno, simplemente imos a apoiar esta moción, agradecemos que se presente aquí no Concello e nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señora do Pico. Moitas grazas de novo, señor alcalde. O Grupo Socialista valora e ensalza o legado político e artista Alfonso Daniel Rodríguez Castelao como unha figura clave da historia contemporánea de Galicia, tanto no eido do exercicio político como no ámbito artístico, no cal reflectiu boa parte do seu pensamento e da súa entrega a defender unha Galiza avanzada, moderna, democrática e afastada dunha cerrazón endémica, pero centrada na importancia da súa propia cultura ancestral como un feito diferencial e enriquecedor. Asemade, somos partidarios, dende o noso grupo, de promover, aportar, difundir e participar en todas as actividades, encontros, eventos e actos institucionais que se celebren con motivo do Ano Castelao, porque divulgar en plenitude o legado de Castelao supón por en valor a propia esencia de Galicia, así como identificar os valores que aportan singularidade ao noso feito diferencial cultural e a nosa potencialidade como sociedade. Sen repetir o exposto xa polos compañeiros que me precederon, insistir únicamente en que a figura de Castelao é incuestionable como pedra angular na nosa actual autonomía. Polo que ten que ver co punto primeiro da moción, farei un pequeno argumentario. Xa no exilio, a actividade de Castelao continúa a ser incesante. O 15 de novembro de 1944 constitúese no Ateneo de Montevideo, realmente foi Bos Aires, pero Montevideo foi o lugar oficial, o Consello de Galiza, entidade que agrupa os diputados galegos coa finalidade de dotar a Galicia dun goberno no exilio. Foron membros Antón Alonso Ríos, Elpidio Villaverde, Raúl Suárez Picallo e o propio Castelao que o presidiu. O obxectivo deste Consello foi dar expresións ás aspiracións políticas desenvolvendo as previsións do Estatuto de Autonomía de Galicia, converténdose na fideicomisaria do que se tiña plebiscitado no ano 36, aspirando a actuar como goberno galego no exilio durante a ditadura. E deste xeito pretenderon continuar a lexitimidade do autogoberno galego no exilio coa fin de manter vixente o aprobado no dito Estatuto do 36. A diferencia de Galicia, Cataluña e País Vasco si constituíron un parlamento propio. Castelao, seguindo as suxerencias de Aguirre Lecube, primeiro lendakari, foi o promotor no ano 1944 do Consello de Galicia, como vimos de relatar. Tras a morte de Castelao, no ano 1950, a presidencia do Consello de Galicia recae en Antón Alonso Ríos, galleguista, de tendencia agrarista, convertíndose, polo tanto, no segundo presidente do Consello de Galicia. Castelao, non cabe dúbida, foi un sembrador de conciencia nacional. Imos a aprobar en relación coa moción presentada polo BNG os dous últimos puntos
como non pode ser de outro xeito, favorablemente. Pero no que se refire ao punto primeiro da moción, propoñemos unha enmenda de sustitución que quedaría como sigue. Punto 1. Promover un estudo xurídico sobre o proceso da construcción do Goberno de Galicia no exilio, de xeito que quede establecida a conformación dos primeiros pasos para a gobernabilidade democrática de Galicia e o papel da figura de Castelao como artífice da mesma. Moitas grazas. Ten a palabra agora a concelleira de Educación. Novamente, por aquí. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, en 2025 cúmprese o 75 aniversario do pasamento de Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, un dos persoeiros máis coñecidos e recoñecidos por todas as galegas e galegos e figuras enlleira da nosa cultura e política. Existe un amplo consenso sobre a necesidade de conmemorar a súa figura e o valor que o pobo galego lle ten outorgado ata o punto de ser escollido como un dos seus símbolos. Consecuentemente, a Xunta de Galicia ven a celebrar o 2025 como Ano de Castelao e desde diversos ámbitos institucionales, así como numerosas entidades do tecido sociocultural galego, están a organizar unha ampla programación para ensalzar as importantes achegas deste intelectual galeguista en todos os eidos. A grandeza deste persoeiro polifacético xa foi recoñecida en diversas ocasións, entre elas. Dedicóuselle o segundo ano do Día das Letras Galegas en 1964 e homenaxeado sucesivamente nos 25 e 50 anos da súa morte, así como infinidade de publicacións, actos e iniciativas diversas que se celebran con asiduidade co fin de poñer en valor a vida e obra dun dos nosos persoeiros con maior representación simbólica para o noso pobo. Os seus textos, debuxos, pinturas e demais creacións artísticas, o legado cultural e intelectual do escritor rianxeiro e o seu traballo activo polo prestixio da literatura, cultura e lingua galegas sitúano como unha das nosas figuras máis sobraceiras das letras, en particular da nosa sociedade en xeral. Tamén, no ámbito político, Castelao está recoñecido como un dos partícipes directos do proceso de aprobación do Estatuto de Autonomía de Galicia de 1936. Así, o Parlamento de Galicia decidiu por unanimidade retornar os seus restos para ser enterrado no Panteón de Galegas e Galegos Ilustres en San Domingos de Bonoval o 28 de xuño de 1984, ou celebrar o acto conmemorativo en 2024 de Castelao, primeiro presidente do Consello da Galiza, polo 80 aniversario da súa Constitución en Montevideo. Castelao convócanos sempre e únenos a todas e todos e por iso estimamos convinte que desde a Corporación Municipal manifestamos un apoio expreso á declaración do 2025 como Ano de Castelao e as achegas desde intelectual galeguista tanto no eido da política como da cultura. Referente á programación, sí que imos a ter unha programación aberta, apoiada desde as equipas de normalización lingüística, o que pasa que o Ano de Castelao comeza agora en xaneiro, non estamos a finais e, polo tanto, hai que dar tempo, pero sí que haberá homenaxes e celebracións para Castelao. Moitas grazas. Moitas grazas. Señor Rivas. Grazas. Todo moi rico e abundante, pero estamos en contra. En primeiro lugar, comentarlle que empezar polo final. Fálanos da programación e nos ven a decir que estamos no ano 2025. É evidente que estamos no ano 2025 e, por tanto, se querían ter feito algo, deberían ter previsto no ano 2024, non a inicios do ano 2025 e, producto de que se presenta unha moción, levar un punto na orde do día a comisión de mañá, da cal non temos documentación de ningún tipo, na cal non sabemos exactamente que consiste a programación da que vostedes están a falar. En segundo lugar, decirlle que nos parece moi ben que fan un relatorio explícito de todas estas mencións e honores que esta personaxe lle suscita a todos e a todas vostedes, pero creo que na miña primeira intervención deixei claro que creo que vai sendo hora que respecto de personaxes como Castelao ou mesmo Rosalía deixemos de abordar estes debates cunha tendencia a manipulación, a terxiversación
do que eles e elas quixeron propoñer para a nosa sociedade. E o que vostedes están a facer durante estes debates que están a producir non é o primeiro, onde desenvolveuse no Parlamento Galego e en outros concellos do país, non é máis que unha nova manipulación ao respecto do que significou Castelao como personaxe fundamentalmente político. Este rollo de las medallas a esta cousa das medallas Castelao se suma ahora ao sarao que vostedes montaron no mes de novembro, no cal recoñecen a legitimidade do Consello de Galiza, levan ali a todo tipo de personaxes ilustres e non tan ilustres, expresidentes, presidente do Parlamento Galego, deputados e deputadas, fan ali unha festa de jolgorio fantástica, nos veñen a decir que o Consello de Galiza é algo a recoñecer e a poñer en valor, pero a sorpresa cando se levan estas cousas a votar aos parlamentos e foros de debate como este, nos dicen que non, que isto de recoñecer a Castelao como primeiro presidente de Galiza, que isto igual está de máis. Pois mire, non está de máis, porque o que estamos aquí a discutir con ese recoñecemento é se vostedes recoñecen a legitimidade anterior ao golpe de Estado ou se vostedes recoñecen a legitimidade posterior ao golpe de Estado. Porque, se non houve eleccións para poder escoller a Castelao, é porque houve unha dictadura durante décadas que impediu que así acontecera. E houve un estatuto previo votado en referéndum polo 99% de votos afirmativos entre todos e todas nós. Por tanto, creo que vai sendo hora de que deixemos de manipular os discursos, digamos o que teñamos que decir, con total liberdade e con total legitimidade, pero asumamos os acordos que nos comprometemos a asumir. Remato coa cuestión da emenda que... Ainda ten outro turno de peche. Nada, pero remato coa cuestión da emenda que propuxo o Partido Socialista e únicamente decirlle que en calquera caso o que estamos dispostos é a incorporar esa proposta aos puntos que acompañan a nosa moción como un punto máis, que pode ser o punto 4 e votar conxuntamente os 4 puntos engadindo esa proposta que se fai por parte do Partido Socialista. Moitas grazas. Moitas grazas. Señora do Pico. Bueno, é certo que a utilización de Castelao como ás veces cando convén, verdad, a dereita ou a esquerda é perigosa e como o señor Rivas citaba ao comezo unha das súas frases favoritas de Castelao, eu citarei outra: mexan por nós e hai que dicir que chove. Temos que ir con cuidado nesta situación. Polo que respecta en Galiza non se puido votar, é certo, porque prodúxose un golpe de Estado e unha guerra civil, pero sí se votou en Vizcaya, no País Vasco, o 1 de outubro do 36, posteriormente a ese golpe de Estado. En Galicia non se fixo. Nós non poñemos en dúbida en ningún momento a legitimidade do Consello de Galiza, nin a presidencia de Castelao e despois un segundo presidente. Simplemente consideramos que sería interesante e bo para todos promover ese estudio xurídico, ter todos os datos, facer esa construcción dun relato pormenorizado e despois analizalos e votar en consecuencia. Se vostedes queren engadir ese punto como 5 e votar separadamente, estamos de acordo. Moitas grazas. Porque non vayamos meter máis. 4, sí, perdón. Do que xa hai. Señor Rivas, turno... No. Nada, xa quedou todo bastante claro, non? Quedou todo como di que claro. Pide toda transparencia, pois... Perdón? Como pide transparencia. Quedou todo claro. Bueno, vos transparentes non sodes, pero creo que bueno, tampouco non é ninguna... non aproveite, a ver, retiro as miñas palabras. Non aproveite, non aproveite. Señor Rey, remato. Nada. Decir que respecto da votación, únicamente como decía na miña anterior intervención,
a nosa proposta pasa por engadir ese estudo xurídico, que nos parece maravilloso e fantástico. Eso non quere decir que non poidamos votar de maneira conxunta a proposta, e, por tanto, creo que si ao principio falaba da necesidade de abordar a esta personaxe de maneira íntegra, non separada, e vendo a súa perspectiva política diferenciada da súa perspectiva cultural, mal faríamos si seccionásemos a Castelao en diferentes partes, e, por tanto, creo que a votación debe ser conxunta, recoñecendo o primeiro punto, como primeiro presidente de Galiza, como un punto de carácter político que fundamentalmente o que pretende é antepoñer a legitimidade do réxime da República a pseudo-legitimidade dun golpe de Estado que non só impediu a posibilidade de que houbera eleccións no noso país, sino que reprimiu calquer tipo de alternativa política que mesmo a República recoñeceu nomeando a Castelao ministro sen carteira, e non o fixo máis que por ser o presidente do Consello de Galiza. E, por tanto, esa legitimidade como primeiro presidente non só é unha legitimidade que deberíamos recoñecer no momento actual, sino que xa o fixo no seu momento a mesma República no exilio. Moitísimas grazas. Moitas grazas. Votamos, pois, coa incorporación. Non sei se queren a incorporación ou non, tampouco. Non reabrimos o debate. Ou que votamos con esa incorporación ou non, pois non sei, vamos votar todo xunto. Entendo que non, que votamos nos propios termos a moción. Moi ben, votos a favor, en contra. Abstencións. Perdón. Sí. A moción queda rexeitada por 13 votos en contra, 6 abstencións e 5 votos a favor. Pois pasamos á seguinte moción, moción para a revitalización integral do barrio do Ensanche. Para a defensa da moción ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista, o señor Mate. Bueno, pois boas noites xa, case. Señor alcalde, eu, en representación do meu grupo, xa lle teño dito que íbamos a facer un esforzo especial para, por un lado, traballar a prol de que a cidade de Ferrol vaya de algún xeito cunha dirección, nunha liña, desenvolvéndose urbanística, social e económicamente, continuando un traballo que ven feito dende xa hai moitos anos, que nomeadamente foi a seña de identidade da nosa corporación nos últimos 4 anos, cando tivemos a responsabilidade de gobernar. Esta moción vai nesa liña. Creemos que a construción dunha cidade non é unha cuestión que se poda facer nin en 4, nin en 8, nin en varios mandatos, pero sí que hai que ter un modelo de cidade co que traballar para poder, de algún xeito, ir construindo socialmente unha cidade mellor e aproveitar todos os potenciais que esta ten. E por iso hoxe trouxemos aquí unha proposta que ten como centro as persoas, as familias, a mocidade, os maiores que viven nun barrio como Inferniño, como Ensanche A, que como oficialmente se chama, que ten algunhas particularidades respecto ao resto de barrios da nosa cidade que convinte subliñar. É un barrio que aproximadamente ten a 9.000 habitantes, un barrio que dende hai xa 20 anos vai paulatinamente quedando embellecido e que ten outra característica importante, no que reside algunha poboación de distintas nacionalidades. Esa multiculturalidade tamén lle dá riqueza, justamente neste momento no que ás veces dende algún punto de vista eso parece que é máis unha carga que unha oportunidade. O barrio do Ensanche ten
59 procedencias distintas nos seus habitantes. E tamén, como ás veces se fala de que plantexamos estrategias sin recursos, queremos poñer en riba da mesa a posibilidade que este Concello ten para aproveitar a Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local, o EDIL, que son os fondos europeos que están agora mismo abertos para poder facer este traballo. Ademais, non se parte de cero. Hai proxectos en riba da mesa que se poden empregar para presentar esta iniciativa. Nomeadamente, o primeiro quilómetro da Estrada de Castela, a renovación ou recuperación interior do propio espacio do Centro Cultural Carballo Calero ou aproveitar as posibilidades que nos ofrecen pois eses acordos que tiñamos avanzado tanto para establecer a oficina do SEPE como para construir un coworking no propio centro de Portanova. Ademais, creo que hai que actuar dende 3 puntos de vista, non? Primeiro, mellorar os espazos públicos, porque son tamén espacios de convivencia, melloran a calidade de vida da cidadanía, e tamén son lugares onde as persoas se atopan, comparten e construen comunidade. Por outro lado, imprescindible, a renaturalización dos espacios públicos, creando máis zonas verdes, aumentando o arborado e mellorando, dende logo, a calidade urbana. E por último, pois tamén, como non, favorecer a integración, a incorporación de toda esa xente de acollida, que tan importante é para o desenvolvemento da nosa economía. Como sabe, hai 15 millóns de euros como máximo destinados a este tipo de actuacións. Creemos que xa hai bastante traballo feito, simplemente lembrar tamén que hai un proxecto para facer o primeiro parque infantil cuberto nese espazo. Creo que é unha oportunidade que non deberíamos de perder e creo que deberíamos de tratar de facer ese mismo esforzo que se fixo anteriormente con programas parecidos que, á vista de todos está, deron moi bo resultado noutros barrios como pode ser Canido ou na recuperación do espacio da Madalena. Mais nada e moitas grazas. Moitas grazas. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, primeiro avanzar o noso voto a favor desta moción. Creemos que o barrio do Inferniño merece unha atención especial, como xa dixemos noutras ocasións. Todo o eixo de San Pablo, Santa Mariña, Ensanche, están converténdose nunha cidade de segunda categoría, fronte aos investimentos que se están a desenvolver noutras zonas e, ademais, con unha mala xestión do que é unha oportunidade, que é a incorporación de moitísima población migrante, que a día de hoxe, por unha actuación deficiente política, está sendo motivo de conflictividade en lugar de ser apreciado como unha oportunidade para a tolerancia, o respeto e a inclusión. Estamos tamén moi preocupados polo que está a acontecer coa opción que ten o Concello, eses 15 millóns de euros dos fondos EDIL, antigos EDUSI ou Urban, porque o único que sabemos é que hai unha enquisa a través dun formulario de Google, non sabemos quen está a desenvolver os programas, quen está a redactar eses proxectos, cal é a orientación que lle quere dar a este goberno, e moito menos non só o goberno, senón que non se trata ninguna comisión que se pretende facer con estes 15 millóns en caso de optar a eles. Hai unha difusa xenda urbana que se fixo a todo correr cun contrato menor, que se fixo dúas sesións no hospicio, unha delas con un escaso número de persoas que non é significativo para facernos unha idea do que se pretende, e outra alarma é máis importante, que parece ser, según nos dixo o propio alcalde, que con estes fondos o que se pretende é amortizar os préstamos que van destinados a abrir Ferrol o Mar e a Cidade do Deporte. Por lo tanto, non se prevé que ningunha actuación importante de calado de transformación de cidade, máis alá destes 2 megaproxectos, vai a ser desenvolta a través dos fondos EDIL. Nos creemos que o primeiro de todo é necesario a participación cidadá,
pero a participación non se basa nunha enquisa dun formulario. Creemos que debe pulsarse a cidade barrio a barrio, combinando as novas tecnoloxías coas reunións presenciais co tecido urbano e rural da cidade para poder ter claro a onde queremos camiñar e non só dunha forma unidireccional dende un grupo de goberno. Nesta zona, no Ensanche, nos iniciamos un camiño con unha pasarela que unía o barrio Santa Mariña co Ensanche, con ese proxecto do coworking que financiaba a Deputación, que foi iniciado no noso mandato, e coa revitalización de Portanova, coa entrega logo frustrada a entidades culturais e sociais da cidade dos seus locais, e creemos que todos os aquí presentes, todos os grupos, temos unha débeda con ese barrio que, bueno, todos sabemos as súas deficiencias en materia de equipamentos, en materia de transporte, en materia de cuidado urbano, e, por tanto, o noso voto só pode ser favorable, deixando claro que se acadan eses 15 millóns de euros, rexeitaremos, dende logo, que se amorticen préstamos con esas contías e que se desenvolva un programa plural, non só para o Ensanche, senón para toda a cidade, para poder ter un proxecto que sexa compartido pola cidade, que non sexa únicamente un proxecto do Partido Popular. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero Castrillón. Grazas, señor alcalde. Dende o BNG tamén concordamos en xeral con esta moción. Xa veu hai 6 meses unha moción da Praza do Inferniño na que votamos a favor, aínda que é verdade que faltaban algunhas cousas que baixo a nosa visión eran imprescindibles e algunhas deles agora veñen recollidas. Dende o BNG concordábamos daquela coa necesidade da reforma integral da Praza do Inferniño, apostábamos por un proxecto actualizado que apostara polas persoas e non polos coches, unha praza que aposte polas zonas verdes e non polo cemento, como apostou este Concello no seu día, unha praza que aposte polas árbores autóctonas, unha praza que aposte por zonas de lecer para crianzas, xuventude e para avós e aboas. Na que, por suposto, debe de existir un parque infantil de calidade cuberto, como xa dixo o voceiro do PSOE. Tamén dicíamos naquela moción que a zona que iba dende a parada de taxis ata a zona do Inferniño tiña que formar parte da nova praza, xa que é unha zona inutilizada na que só se usa para aparcar coches de mala maneira. Tamén advertíamos naquela moción que faltaba unha peza fundamental para sacar os coches da rúa e que era meter baixo terra estes coches, como era o aparcadoiro subterráneo municipal, que nunca debeu de deixar de funcionar e que sempre debeu de explotar directamente o Concello, sen ningún tipo de concesionaria. Hai 6 meses tamén comentábamos que o Centro Cultural Carballo Calero estaba que daba pena, e que a súa rehabilitación axudaría a dinamizar a zona e ter un sitio de referencia para a veciñanza e para os diferentes colectivos, onde poidan facer diferentes actividades e ter unha programación onde tamén se debera de implicar o Concello. Agora tamén se amplía a moción a zonas como pode ser o primeiro kilómetro da Estrada de Castela ou como poden ser varias rúas, entre elas, por exemplo, a Manuel Velando, que nos vemos ben. O que si xa non vemos tan ben, entendo que o PSOE o fixo máis que nada porque estaba referenciada a un barrio, tampouco creo que sexa por outra cousa, e, por exemplo, se se fai a rúa Manuel Velando, o que non vemos ben é non remodelar a Rúa Nova, por exemplo, porque este é noutro barrio, non? Creo que a Rúa Nova incluso ten máis necesidade que a Manuel Velando. Así podíamos falar de zonas próximas que, inda que nos teñan no barrio, tamén son moi necesarias remodelar, como pode ser a Praza do Ultramar, que é un espacio central moi infrautilizado pola veciñanza e que remodelando podía ser un punto de importancia de encontro de veciños e veciñas. Pero mentre solicitamos os fondos FEDER a través do Plan Edil para estas e outras obras que nos darán ou non, teremos que traballar tamén no urxente e no inmediato. Teremos que manter mínimamente a cidade. Este goberno non arranxa nin as deficiencias máis graves. Apenas se repón o mobiliario deteriorado. Os xardíns están feitos un desastre. O alumeado LED destaca pola súa ausencia e as fochancas medran nas rúas. A Rúa Nova de Caranza xa non ten nin beirarrúas transitables. Non é cuestión de reparar un par de plaquetas, senón que hai metros sen unha soa plaqueta. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Pois turno agora da Concelleira de Urbanismo. Bueno, moitas grazas, señor alcalde. Boas noites a todos.
Decir que este goberno comparte a preocupación pola rehabilitación do barrio do Ensanche A e reafirma o seu compromiso coa mellora desta zona da cidade. Durante este tempo se mantiveron diversas reunións con as asociacións de veciños dentro do plan de barrios, así como outros encontros específicos para analizar a problemática do barrio e orientar os proxectos de rehabilitación. Na última reunión mantida se abordaron diversas cuestións, como a creación do novo parque cuberto, cuxo proceso de licitacións abrirase próximamente, a rehabilitación do Centro Cultural Carballo Calero, a recuperación do Centro Comercial Portanova e o seu aparcamento e a remodelación da Praza do Inferniño. Moitos destes proxectos atópanse pendentes de licitación, mentres que outros están en fase de redacción de proxectos, xa que aínda non existían proxectos nos caixóns. No que respecta á conexión da Estrada de Castela coa humanización do Boulevard das Pías, que está a levar a cabo o Ministerio de Fomento, queremos subliñar que este goberno solicitou desde o primeiro momento, tanto de maneira oral como por escrito, a delegación de estradas do Estado en Galicia a execución deste tramo pendente para completar as obras. Nun primeiro momento, dende a delegación comprometeuse a estudialo, pero finalmente decidiu non executalo. Lamentamos profundamente esta decisión, xa que unha vez finalizada a obra resultará evidente o absurdo de non completar este tramo, fundamental para a mobilidade da cidade. Este goberno está firmemente comprometido con Ensanche A. De feito, este barrio recibirá o maior investimento dos últimos 10 anos, tras unha década na que o investimento e o mantemento foron prácticamente nulos. Ademais, moitos destes proxectos están recollidos no noso modelo de cidade, dentro da axenda urbana. Coincidimos coa importancia da rehabilitación do Ensanche A en moitos dos obxectivos expostos na moción. Este goberno xa está a traballar nesa dirección, con proxectos concretos en distintas fases de desenvolvemento. En canto á solicitude de fondos europeos para financiar estas accións, este goberno sempre estivo atento ás oportunidades de financiamento dispoñible e seguirá explorando todas as vías posibles para obtener recursos que permitan avanzar na mellora do barrio do Ensanche A. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Como non anunciou o voto a concelleira, supoño que, dado que estamos coincidindo no interés que nos ofrece este barrio, supoño que o voto, interpreto, que o voto será favorable. Hai moito avanzado, concelleira, non é certo eso que decía, hai un intre de que vai a recibir. Se o vai a recibir, o millor nun futuro sí que recibe este investimento. Mire, hai tanto avanzado que hai ata un criterios de urbanización establecidos para ese barrio. Seguramente son os únicos que hai. Lembrará vostede que precisamente con outras axudas as do Fondo Estatal de Inversión Local se fixeron as rúas Venezuela e Alcalde Usero con uns criterios de urbanización que creo que son perfectamente válidos para poder abordar nun futuro pois o que se teña que facer no barrio do Ensanche. Pero mire, lle vou a dar un dato. Por que falamos especificamente do barrio do Ensanche? No barrio do Ensanche hai exactamente 10.000 metros de beirarrúa sin un só banco e sin unha só árbore. 10 kilómetros. O espazo que vai dende aquí ata Cabañas, camiñando. 10.000 metros cuadrados sin un só banco e sin unha soa árbore. Bueno, millor dito, para ser exactos, con 2 árbores. Un que está nunha rotonda e outro que hai moitos anos se colocara diante da Igrexa do Rosario. Polo tanto, creemos que é urxente actuar nese barrio. E como lle digo, hai moito traballo feito. O modelo de cidade vaise definindo cando todas as actuacións van dirixidas nunha mesma dirección. Ten vostede, como decía, e agradecelle que o lembre, non?
tiña vostede, ou ten vostede, ese proxecto de cubrir ese parque infantil cuberto. Ten vostede tamén un proxecto para a recuperación do propio Centro Cultural Carballo Calero, que está feito, e ten vostede, creo que respostando tamén un pouco á intervención que facía o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, tal e como recolle pois a propia moción, un proxecto completo para facer a Rúa Nova Manuel Velando. Polo tanto, creo que hai moito traballo feito. Creemos que o urbanismo non somente ten que servir para mellorar o espazo público, que tamén ten que servir para mellorar tamén a sostenibilidade da nosa cidade, ir xerando cada vez máis zonas verdes e zonas de paseo, e tamén, dende logo, para facer unha integración social millor nun barrio que, como digo, ten a riqueza de ser o barrio máis multicultural da nosa cidade. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez, señor Rivas, no, señor Montero, perdón. Simplemente recordarlle a concelleira que dicía que o investimento e mantemento foran nulos, a día de hoxe siguen sendo nulos. Moi brevemente, solo dicir que existen noutros barrios critérios de urbanización, como poden ser en Ferrolvello a Magdalena, que ten o seu proxecto de normalización de mobiliario urbano, como seguramente que xa ben o sabes. Respecto ao parque infantil cuberto, o proxecto xa está aprobado, pero modificouse, porque, como xa se comentou noutras veces, vosa proposta estaba arquitectónicamente fora de escala totalmente con respecto ao barrio. Por iso modificouse, o proxecto xa está aprobado e licitaráse próximamente. Moitas grazas. Turno de peche ou... É que non sei que decir, señor alcalde, porque non sei que vai a ser o sentido do voto do seu grupo, e, polo tanto, pois, simplemente agradecer aos grupos políticos, pois, que se pronunciaron alrededor dos seus votos favorables a esta moción, e creo que simplemente facer unha pequena puntualización que se me quedou aí un pouco na memoria. Concelleira, creo que as modificacións derivadas que se fixeron na propia estrada Avenida das Pías impediron poder derivar eses recursos para poder facer esa conexión que eu reclamei durante o meu mandato e que, vamos, ata o punto onde chegamos estaba medianamente acordada. Creo que hai que facer un esforzo para que eso se poda facer posible, e senón tamén é sinxelo poder abordalo dende o punto de vista municipal, non? Pero, como lle decía, ten vostede o primeiro quilómetro da estrada de Castela, pode aproveitalo, é unha intervención que pode ser incorporada neste, porque eu son consciente perfectamente do difícil que é poder ter proxectos, pero creo que con todo isto se construe un bo proxecto embrionario para poder intervir neste sentido pois na totalidade do barrio do Ensanche. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. A concelleira olvidouselle pedir a votación por puntos. Se solicita a votación por puntos. Vale. La votación por puntos. É verdade que había 2 puntos solamente. Sí, hai 2. Un é un fondo concreto e outros son fondos europeos. Ese é o tema. Bueno, en fin, eu creo que poderíamos votalo todo xunto, vamos, non? Bueno, pois propoño a votación conxunta, tal como está. Vaya. Votos a favor. Votos en contra. Ben, a moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 11 a favor.
moción do Grupo Municipal Socialista, Bloque Nacionalista Galego e Ferrol en Común sobre a formación e igualdade e prevención da violencia machista. Empeza a señora Lamas. Moitas gracias, señor alcalde. Boa noite xa a todos e todas. Empezamos, ademais foi unha cousa que tiñamos moi clara. Queríamos empezar esta moción cuns datos que son o primeiro parágrafo desta moción, cuns datos que son espeluznantes. Hoxe mesmo, desgraciadamente, como cada mes, a Concelleira de Igualdade trae a este pleno uns datos que son totalmente alarmantes. Todas as administracións temos o deber de traballar en pro de acabar con esta lacra e por iso entendemos como imprescindible o papel que un concello como este, como o Concello de Ferrol, debe facer en pro da concienciación, a formación en igualdade, en prevención de violencia machista e moi especialmente entre a poboación moza. Coñece a concelleira o carácter propositivo que sempre temos nas comisións de igualdade e o que traemos hoxe aquí en este mesmo sentido, que non lle quepa ningunha dúbida. Saudamos positivamente do inicio que a beiro dun convenio que se estableceu co Colexio de Abogados se establecera unha formación entre os escolares, pero unha vez desenrolado estas accións e atendendo a memoria, observamos que este traballo é mellorable e eu creo que tamén para eso estamos todos aquí, para facer aportacións, para falar e encontrar a mellor formación que podemos aportar. Creemos que esta formación é moi especificamente polo sensible da temática, non debe de perder de vista ao público ao que va dirixida, e que os profesionais deben ter un coñecemento específico de como chegar, evidentemente, unha formación que lle dote das ferramentas necesarias para chegar aos máis novos. En ningún caso, por suposto, poñemos en dúbida a experiencia destes profesionais de turno de oficio que si creemos que están especialmente formados, pero esta formación e experiencia se circunscribe únicamente ao ámbito legal. Creemos que estas formacións deben de ser diseñadas por profesionais capacitados en algo tan difícil e tan delicado como pode ser chegar e calar entre mozos entre 11, 12 ou ata 15 anos. Por iso o que propoñemos é que estas sean dirixidas por persoal cualificado e que esteñan formadas por equipas multidisciplinares nas que posiblemente saudamos moi positivamente que existan responsables do ámbito legal, existan profesionais, abogadas que traballen día a día nesta problemática, pero que tamén existan outro tipo de perfiles, como pode ser un persoal sanitario ou mesmo forzas e corpos de seguridade do Estado. Tamén pedimos, eu creo que aquí estaremos todos de acordo, que estas xornadas se consoliden como unha ferramenta máis que ten o Concello de Ferrol para loitar por esta lacra e que lle demos a importancia que ten e que se consoliden para sempre no noso Concello. En definitiva, dende o noso punto de vista, e por iso traemos hoxe aquí esta moción, entendemos que o foco non debe de ser facer un convenio cun colexio en concreto, senón aportar a mellor formación que este Concello poida dar. E por iso traemos hoxe aquí esta moción. Moitísimas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Señora Purriños. Moitas grazas de novo. Moitas grazas á miña compañeira Ana e tamén a María por ir xuntas neste camiño, tamén é tan importante. Moitas grazas a Elvira porque sei que nos vai tomar a nosa proposta da mellor maneira posible e xuntas poderemos traballar arreo. Pois, bueno, hai que comezar dicímolo na moción, acaba de comentalo a compañeira do Partido Socialista, que valoramos calquer tipo de acción que traballe cara a unha igualdade real entre mulleres e homes e en contra desta violencia de xénero. Pero entendemos que existe un colectivo de especial fragilidade co que abordar esta temática e que hoxe nos atangue, que son os menores.
Os tres grupos propoñentes criticamos que a única acción cara a este colectivo, en concreto para alumnado de quinto e sexto de primaria e alumnado de primeiro e segundo da ESO, nos centros educativos da cidade, foi impartida polo Ilustre Colexio de Abogados de Ferrol, a través dun convenio nominativo de 4.000 euros para as 11 accións formativas que practicaron. Estas accións baseáronse, por un lado, na explicación das leis vencelladas e os tipos de penas que existen en situacións de violencia de xénero, isto solo na secundaria, e, por outro, na igualdade, na prevención de condutas de risco, na violencia de xénero, nos roles estereotipos, sensibilización, nas diferentes definicións de conceptos chave, etc., na primaria e tamén na secundaria. É aquí onde temos que parar. A especialización destes profesionais xurídicos céntrase na aplicación da lei cando xa hai denuncia. Ata entón non realizan ningún tipo de intervención, polo que as funcións inherentes destas profesionais non son as citadas anteriormente e donde vemos a gravidade do problema. O primeiro é que estes profesionais xurídicos non teñen a formación específica para impartir este tipo de obradoiros e non posúen a visión necesaria para poder traballar dende unha perspectiva socioeducativa con menores no contexto educativo. Existen titulacións específicas para realizar ditas formacións, tendo en conta a importancia da visión coeducativa, como a técnico superior en promoción da igualdade de xénero, que é un FP, e, por outra banda, a titulación de grau universitario, como é a educación social. Estas son as persoas profesionais chave para a prevención da violencia de xénero, coñecedoras dos recursos multidisciplinais e as formas de intervención profesional, ao mesmo tempo que teñen a capacidade de desenrolar habilidades e estrategias necesarias para intervir con solvencia nas aulas. A maiores, existen outras titulacións, é verdade, vencelladas ao social, que tamén poden impartir, e así o fan, ditas accións cun número mínimo de horas de formación específica, sendo normalmente 500 horas, dependendo tamén da administración ou da entidade contratante. Estas poderían ser titulacións como a psicoloxía, psicopedagogía, pedagogía, etc. Por todo isto, solamente solicitamos que se teñan en conta os perfís máis idóneos e coa formación máis específica para estas actividades e que se aposte por un traballo máis plural, donde tamén se poden levar a cabo algunha actuación puntual de outros profesionais vencellados á violencia de xénero, como neste caso poden ser os abogados e abogadas, pero que non sexan estes colectivos a única opción que terán os nosos nenos, nenas e adolescentes. Toda experiencia suma, pero ditas accións deben ser respaldadas e baixo a supervisión e deseño de profesionais específicos. Para finalizar, palpando a necesidade de obradoiros desta temática, solicitamos o seu carácter permanente no noso Concello e apostamos pola riqueza coeducativa que terá cara aos menores e as menores da cidade. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Purriños. Ten a palabra a señora López. Moitas grazas. Dende o Grupo Municipal do BNG incidir no que xa dixeron as miñas compañeiras. Esta moción a facemos cun carácter propositivo, xa que algunha das carencias que intuíamos que poderían pasar coa entrega da memoria víronse reflexadas e queremos que as nosas aportacións sexan tidas en conta para mellorar esa proposta que queremos moi necesaria nesta cidade e que se siga facendo. Pero como todo podese mellorar, cando se ven carencias de algún tipo ou que coa posta en marcha dun proxecto sempre poden sair novas propostas de mellora. É por iso que dende os grupos de oposición creemos que o aspecto educativo nestas xornadas formativas foi moi reducido. E para o público que van destinados á educación primaria e secundaria, faise necesario un contido máis transversal, multidisciplinar e cun eixo vertebrador que faga fincapé nunha prevención aos menores que son o público destas charlas. Non pode ser que o Colexio de Abogados sexa o único ente para dar estas charlas. O aspecto xurídico é importante, pero para as idades que van destinadas é crucial o aspecto educativo, o aspecto socioeducativo do tema. E para iso hai xente ben formada de a varios ámbitos, tanto dende as educadoras sociais ata o ciclo de técnico en igualdade. Como xa dixen na comisión, non todos os méritos profesionais son equivalentes a saber transmitir dun xeito axeitado ao ámbito educativo. Non por saber moito dun tema, eres a persoa axeitada para educar nese tema. Para iso necesítase, ademais de ter un título ou unha adecuación ao ámbito educativo, ademais que nun tema tan importante como este, a violencia de xénero, que creo que non chegan ás 100 horas de formación fronte ás outras que xa rondan as 500.
Non se trata de dicir as cousas como son, senón o xeito de dicilo é casi máis importante neste tema. Teñen que chegar e facer reflexionar ao alumnado o que se lles vai impartir. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Por parte do Goberno ten a palabra a concelleira de Igualdade e Muller, señora Miramontes. Moitas grazas. Bueno, sabía o máis ou menos intuía que podía vir unha moción deste tipo, non? Bueno, agradezco esa propositividade da que falades as tres. Os vou dicir que actualmente o Goberno eu coido que ven demostrando ao longo deste ano e medio o seu firme compromiso pola igualdade e a loita contra a violencia de xénero. Este compromiso é incondicional e cada vez é máis forte, tal e como se pode constatar que os feitos, bueno, pois falan, non, deste ano e medio o que estuvimos facendo e o que vamos a continuar facendo, non? O convenio que se levou a cabo co Colexio de Abogados e Abogadas artellouse como unha ferramenta para chegar aos centros de ensino e información que se deriva da entrada en vigor e aplicación das diferentes leis que abordan as materias relacionadas con a igualdade, a violencia de xénero, os delitos sexuais, os delitos de odio, os delitos nas redes sociales, tales como el sexting, el stalking, las inxurias, o acoso, a grabación tamén e difusión de diversos contidos. Precisamente porque en a normativa se defende aqueles conductas delictivas, protocolos de actuación adecuados a cada caso, e se contén as ferramentas necesarias e os recursos tamén para previr e detectar as situaciones de violencia machista, o uso da linguaxe integradora e a igualdade, precisamente por iso acudiuse a estos profesionais. Xa na memoria da Fiscalía, se alerta a memoria da Fiscalía que se publicou aínda fai pouco tempo, alerta da desprotección que ten os menores nas redes sociais. Sin ir máis lexos, hoxe, en Burgos, a Fiscalía detectou o uso delictivo da inteligencia artificial entre menores. La razón pola que cometen este tipo de feitos, de delitos, según din os fiscales, é porque descoñecen realmente a gravidade dos feitos. Entendemos que a mellor forma de que o mensaxe e os objetivos da legislación calen desde ben cedo na infancia e a mocedade é ensinando a conocer e actuar frente a estos episodios de violencia. Para elo, non solamente a violencia física, sino tamén as diferentes manifestaciones que son máis sutís e difíciles de recoñecer. É moi importante recoñecer os tipos e as actuacións, detectalas, sobre todo para estas edades máis temperás. Entón, precisamente, son os letrados e as letradas las que están en relación con as causas. Estas profesionais creemos que son adecuadas para impartir estas ensinanzas, sin perxuicio, por suposto, da colaboración de outro personal que en outras áreas específicas e que están íntimamente relacionadas, pois podan abordalo de unha maneira multidisciplinar, transversal e integral esta problemática, tal e como acabáis de mencionar. Sabemos que a Lei da Protección da Infancia e Adolescencia frente á violencia, tal e como reza no seu preámbulo, abre o paso a un novo paradigma de prevención da protección das nenas e dos nenos en todo o territorio, frente á vulneración dos seus dereitos. Vou finalizando ya. Quero facer referencia tamén cando he escoitado que as persoas, a lo mejor estas persoas que han impartido estos talleres non tiñan a lo mellor a adecuada formación. É preciso que tengades en conta o seguinte, este colectivo, para poder impartir este tipo de actividades,
Vaya rematando, ainda ten outro turno. Sí, señor alcalde, vou terminando. É preciso que tengan unha especialización na violencia de xénero. É preciso tamén que estivesen como mínimo 2 anos, que tueran 2 anos de antigüedade en esta quenda especial, no, de violencia para a muller. Tamén é necesario que pudiesen acreditar a experiencia en formación, no, que fuese ben contrastada. O balance foi moi positivo, por iso, tendo en conta que se está estudiando o que vos me proponéis, teño unha emenda que facer. Si mo permitides, brevemente, señor alcalde. Todo elo porque é preciso saber si os centros escolares demandan, si habría xente para poder impartila, porque, como sabedes tamén, non é algo que se poda obligar a facer, sino que, ten que dar ok. A emenda é: o goberno local comprométese a seguir traballando en pro da igualdade e a loita contra a violencia de xénero. Continuarase ofrecendo aos centros educativos que así o demanden a realización de actividades formativas dirixidas ao alumnado, mantendo o noso compromiso coa prevención para acadar unha sociedade máis xusta, libre e igualitaria. Gracias, señora alcalde. Señora Lamas. Antes de nada, agradecer as boas verbas da concelleira. Creo que tamén ela implícitamente recoñece que as verbas tamén por parte da oposición na temática nesta área moi importante, porque a veces parece que se olvida, non? Queda difuso noutros debates a importancia da área de igualdade. Pero aínda así, eu, a pesar de que o seu ton, como sempre, moi positivo, dá a impresión de que é vostede totalmente impermeable a todas as aportacións que lle estamos a facer, señora Miramontes. Evidentemente que os centros van a demandar esta formación, porque é necesaria e chega a imprescindible. Pero o que me preocupa, e nos preocupa o Grupo Socialista, e como ve compartimos esta preocupación o resto de grupos, é que creemos, e creo que lle hemos fundamentado non só nesta moción, que como lle digo vai en forma propositiva, senón en longas charlas nas comisións de igualdade, de que non é a mellor formación que se pode acadar. Como ya lle decíamos, non nos cabe duda de que estas persoas que impartiron a formación teñen unha formación específica, pero é unha formación que está vencellada ao exercicio xurídico, como vostede mesma nos explicou na comisión. É unha formación que teñen para poder traballar nestes casos, en ningún caso para poder formar a pequenos e pequenas. Vostede fala de leis, de cambios legislativos, e que hai que explicar moito máis, e que senón parece que non estamos falando no mesmo idioma. Sen entendemos que concienciar en contra da violencia machista é moito máis que explicar o Código Penal. E que estamos falando de legislación a menores que na súa meirande parte son inimputables. Evidentemente que está ben que coñezan o marco xurídico, pero hai que formalos e facer un exercicio de prevención moito máis amplio. Existen, como ben lle comentábamos, profesionais que son igual moito máis acaídos para poder conectar con esas persoas. Xa acabo, perdoen, non se preocupe que acabo rapidamente. Señora Miramontes, a min o que máis me preocupa é que principalmente parece que o asunto principal aquí, o obxecto do contrato, como se di moi habitualmente nas administracións, é manter un convenio nominativo cun colexio profesional. E eu creo que o obxecto aquí é facer a mellor formación que podemos aportar aos nosos mozos e ás nosas mozas. Moitísimas gracias. Moitas grazas, señora Porriños. Moitas grazas. Bueno, varias cousiñas. A ver, estamos aquí porque non só se traballaron contidos vencellados á lei, senón non estaríamos. Estamos aquí porque se traballaron contidos relacionados á sensibilización, á prevención, etc., que se enumeran tanto na moción como agora ya acabamos de comentar, señora concelleira. Antes de ensinar a lei,
o primeiro que temos que facer é o paso anterior, que é o que fan estes profesionais, que é traballar coa prevención, sensibilización, etc., para non chegar a ter que aplicar esa lei, porque o que non queremos é ter que aplicala. Entón, creo que hai que darlle a volta, ter unha visión un pouco máis aberta e non vencellar todo a lei, porque realmente o máis importante, sobre todo, cara aos menores, é outro sentido. Por outra banda, é normal que teñan unha especialización, e que senón entonces, madre mía, que facemos? Pero 2000 horas teñen o FP, e xa non lle digo grao de educación social, as que hai que ter. Entón, creo que non é comparable a maiores do que dicían miñas compañeiras, do tema dos conflitos nas aulas, é un tema de moita controversia. Entón, non é para nada compatible cara a esas accións educativas. Para rematar, que me pareceu, a verdade, un pouco grave dicir que se acudiu a estes profesionais por unha linguaxe integradora. Vou rematar dicindo que o primeiro que debería facer o ilustre colexio de abogados sería cambiar a súa denominación se apostan por unha igualdade real de xénero. Digo eu. Grazas. Moitas grazas, señora López. Bueno, as leis, se falou, dice a concelleira, de que se falou sobre as leis sobre a igualdade de xénero, pero esas leis non falan de embrismo. En esas charlas, nos documentos que se nos pasou, falouse dese tema. Así como de el verdadero amor, que outra cousa. Tamén estivo todo o que se nos pasou e as charlas que se deron estiveron feitas en español, e iso non pode acontecer. O que creo que vai enfocado esas charlas é a típica idea de, mira, o que te pode pasar se fas isto, pero esa non é a maneira de evitar episodios dese tipo. Trátase de educar, e a educación só pode vir das mans de educadores. E estes teñen que ser a base na que se sustente toda a idea desta campaña e contar con todos os entes que se queiran, os máis variables, multidisciplinares, etc. Pero non se pode obviar a base que é a educación. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Miramontes. Grazas, señor alcalde. Bueno, parece ser que non se me comprendiu nada do que dixen. Ou non hai voluntade de comprensión, pode ser tamén. A principio da moción, cando contestei, en miñas verbas foron sin persuicio, por suposto, da colaboración de outro persoal que, entre outras áreas específicas e íntimamente relacionadas con isto, son necesarias para abordar o tema de maneira transversal, multidisciplinar e integral, o sea, a problemática que hai. Este convenio, estos talleres, poden formar parte dunha pata de outros moitos. Vaya por delante. Estamos estudiando actuar desa maneira, pero todavía non tenemos fixado quenes van a ser as persoas responsables de facer, a lo mellor, outros talleres. Por eso he pedido que tivesen en conta a miña emenda, que confíen en el facer deste goberno, que confíen nesta concelleira, e probablemente dentro dunhos meses si haberá máis talleres en o senso que vostedes están pedindo. Non teño máis que dicir. Moitas grazas, señora Miramontes. Moi breve, señora. Turno moi breve de peche. Perdón, señor alcalde. Moi breve, señora Miramontes, e que precisamente isto que nos está a dicir entendemos que está perfectamente representado nos dous puntos que traemos nesta moción e que vou lelos textualmente. Que o goberno local rediseñe os obradoiros de formación en materia de igualdade abordándose dende unha perspectiva multidisciplinar con persoal cualificado, con formación e experiencia acreditada e específica no ámbito socioeducativo. Que este tipo de obradoiros teñan carácter permanente e se consoliden nos centros educativos do Concello de Ferrol. Estas dúas frases son perfectamente compatibles co que vostede acaba de dicir. Polo tanto, entendemos que recolle precisamente
o sentir que vostede explica. Polo tanto, vamos a manter tal cual a moción. Moitas gracias. Moitas grazas, pois imos a votar entón. Pase. Votos a favor da proposta. En contra. A proposta a moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 11 a favor. Pasamos á última moción, a do Grupo Popular, sobre o superávit presupuestario do ano 2024. Para a presentación da moción, polo Grupo Popular, ten a palabra a señora Sanjurjo. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Bueno, moi brevemente, xa que xa é a última, e acabar con un buen broche. Actualmente encontrámonos en situación de prórroga dos presupuestos xerais do Estado do ano 2023, debido a que non se aprobou unha nova lei de presupuestos xerais para o ano 2025 e non se definiron os obxectos de estabilidade e sostibilidade financiera para este ano. Neste contexto, as entidades locais descoñecen a situación na que quedan as regras fiscais para o ano 2025 e, por tanto, descoñecen como se aplicará o artigo 32 da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Presupuestaria e Sostibilidade Financiera en relación co destino do superávit orzamentario, así como a posibilidade de destinar o superávit do ano 24. Dada a actual situación financeira dos concellos e ao retraso do Goberno de España en abordar o novo sistema de financiación autonómica para poder pactar o novo sistema de financiación local que permita ás entidades locales facer fronte ao incremento de prezos nos gastos correntes, así como do capítulo de persoal e de prestación de servicio aos cidadáns. Polo tanto, é imprescindible determinar canto antes os obxectivos de estabilidade e sostibilidade financiera, que serían de aplicación ás entidades locais no caso de que non se aproben os novos obxectivos para o ano 2025. Estando así as cousas no Goberno de España, pois é necesario que os concellos poidan destinar o superávit do ano 2024 nas mesmas condicións que o ano anterior, nos termos que establece a disposición adicional sexta que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit orzamentario, que van dende a realización de subvencións, o pago a provedores ou a amortización de débeda. Actualmente, as entidades locais atópanse nunha situación de incompleta incerteza. É fundamental e urxente que por parte do Goberno do Estado se definan e esclarezcan estas incógnitas. De non aprobarse, pois as corporacións locais quedarían obrigadas, en aplicación do artigo 32, a destinar os aforros exclusivamente a amortización de deuda e reducción do endebedamento. Por todo o exposto, este grupo, aquí no Concello de Ferrol, presentamos a seguinte moción para instar ao Goberno de España a aprobar un Real Decreto Lei que permita a prórroga do destino do superávit do ano 24 para as entidades locais neste ano 25, nos termos que establece a disposición adicional sexta da lei, que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit presupuestario, que van, como dixen antes, dende a realización de inversións, o pago de facturas ou a amortización de débedas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Ben, nos entendemos que esta moción, dende logo, non ten nada de político, vai en beneficio da veciñanza, e que se o Goberno do Estado fose do Partido Popular a presentarían igualmente. Creo que está máis que claro. E, polo tanto, nesa liña, presentamos, se é posible, unha emenda de adición para un segundo punto, onde, ademais de aprobar este decreto lei, se inste ao Partido Popular, ao Grupo Parlamentario que ten no Congreso dos Deputados, a aprobar as medidas que quedaron fora do decreto ómnibus en relación á vivenda para os máis novos, en relación ás bonificacións do IRPF para as rentas máis baixas, en relación cos impostos á banca que non foron aprobados polo Partido Popular. Nese caso, votaríamos a favor desta
magnífica moción. Muchas gracias, señor Suárez. Tenemos que negociar intensamente. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. A verdade é que son vostedes uns chistosos e unhas chistosas que merecedores de participar no clube da comedia. Se non fora que as súas bromas as pagamos todos e todas, porque, sinceramente, eu non sei se con isto van facer igual que coa revalorización das pensións, primeiro votan en contra, despois votan a favor, ou se non se van mater votando en contra, mentres non se sabe o que pasa. A verdade é que vostedes nos presenten esta moción despois de que son vostedes os que aprobaron a lei de estabilidade. Foron vostedes os que aprobaron a lei de estabilidade. Modificaron a Constitución para iso. Pero estamos falando da mesma lei, señor Rei. Da mesma lei. A lei deriva da súa modificación da Constitución. Fixeran vostedes. Despois de aprobar iso, aplicaron con carácter máis restrictivo posible. E a experiencia tamén a temos neste Concello. Foi vostede o gran hacedor desa política de contracción de gasto neste Concello durante o período 2011-2015, o período de maior restricción de gasto do século XXI no Concello de Ferrol. O século XXI, bueno, xa empeza a coller bastantes anos, xa levamos 25 anos de século XXI, señor Rei. En terceiro lugar, cando as reglas fiscais, nos vamos achegando a súa práctica actual, cando as reglas fiscais estaban en suspenso, vostedes non se aproveitaron. E a liquidación do ano 2023 e do ano 2024 evidencia que vostedes, cando tiñan a oportunidade de incrementar o gasto deste Concello, non o fixeron. No avance que nos achegaron do ano 2024 non chegan nin o 4% dos investimentos. No ano 2023 o 32% deses investimentos. E por último, nos propoñen agora unha cousa que vostedes votaron en contra 2 veces. Vostede mesmo, señor Rei. Vostedes votaron en contra no Senado desto que din aquí, que non é certo. Non é certo que non se definiran os obxectivos de estabilidade financiera para os seguintes anos. Non é certo. Se fixo unha proposta e vostedes votaron en contra. E agora nos veñen a decir que hai que manter eses obxectivos ou hai que definir eses obxectivos de estabilidade porque hai unha incerteza que non se sabe moi ben cales son as súas consecuencias. Mire, como lle decía ao principio, son vostedes uns chistosos e unhas chistosas e non fora que as consecuencias das súas bromas as pagamos todas e son bastante dramáticas. E creo que como xa temos debatido en algunha moción deste pleno municipal, farían ben, en cando menos, ser claros e transparentes. E se vostedes consideran que hai que facer unha política de restricción de gasto para que isto poida sair adiante, home, sexan un pouco coherentes e non voten unha cousa, xa non digo cando están no goberno ou cando están na oposición, sino en función das circunstancias políticas como acaban de facer coa revalorización das pensións. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Como habitualmente decimos nestos puntos, parece que está xa todo dito, porque a verdade é que efectivamente esta moción é un chiste completo, como ben decía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, nesa liña nos imos a propoñer unha emenda total a esta moción que teña estes 2 puntos que procedo a ler. Instar ao Partido Popular a desbloquear a senda de estabilidade e os orzamentos xerais de 2025, primeiro punto, e segundo punto, trasladar ese acordo á Federación Española de Municipios e Provincias. Se vostedes aceptan esta emenda a totalidade, nos votaremos favorablemente. Porque neste caso, señora Sanjurjo, o único que faltaba xa era que vostedes dixeran que había algún palacete ou algo, non? Como veñen de facer hai pouco para 2 días despois votar favorablemente as medidas sociais que propuxera o goberno. Efectivamente, señora Sanjurjo, e ainda por riba din que hai no que facer por Real Decreto Lei. Mire
mire que non levan vostedes criticado os reais decretos leis neste mandato. Efectivamente, isto é un chiste. E ainda é máis chiste nesta cidade, señora Sanjurjo. Eu vou explicar por qué. Agora xa vamos a deixar o chiste, vamos a falar do que pasa nesta cidade. Pero se vostedes para que queren máis orzamento? Se non executan o que ten. Vostede que se chea a boca de decir que teñen un orzamento por cada ano e que na última información que nos dou dos orzamentos pois nin chegaba o 4% na execución dos investimentos. Isto xa deixa de ser un chiste. E sabe que? Mire, o goberno xa aumentou e moito o financiamento municipal. E vou dar algún dato, por si non o coñece. 3.000 millóns de euros adicionais para os municipios no ano 2021 e no ano 2022. Incremento do 35% no financiamento estatal dende que goberno PSOE. Escoita, señora Sanjurjo, un 5% de aumento en 2023 e continuidade do apoio financeiro. Fondos europeos do plan de recuperación, do que falábamos hai un intre. Eu quedei un pouco tocado nesa moción que acabamos de aprobar porque non entendín, volvín a ler os puntos, tiven que ser un anaco porque basicamente poñía, nos 2 puntos poñía exactamente o mesmo, léano vostedes como queiran. Pero que ademais foron vostedes mesmos quienes bloquearon a senda de estabilidade e os orzamentos xerais do Estado. Polo tanto, mire, está ben que traia vostede estas mocións que son de chiste, como xa se ten dito, pero, home, a ver se no vindeiro pleno, pois, a meten un pouco antes para que non cheguemos á última hora do pleno, no que xa estamos todos cansos e teñamos que debatir estas cuestións. Mais nada e moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde, nada para pechar. Dou por feito que o Bloque Nacionalista apoiará esta moción, por tanto, é moito que lle temos escoitado aquí ao señor Rivas a súa aversión a pagarlle aos bancos, o mesmo señor Suárez, señor Matos, xa sei que vostede é do Partido Socialista, pero, bueno, quero pensar que vostede pon por encima os intereses do Concello para o que traballa, que é Ferrol, antes que a sentir sin rechistar o que di Pedro Sánchez. Como non pode ser de outro xeito, ao noso modo de entendelo, agardamos o voto favorable de toda a corporación. Moitas grazas. Home, vostedes calificaron a moción, poderíamos calificar as enmendas, eu non o vou facer, porque non votamos así e listo, non? Ou queren decir algo máis? Votamos. Votos a favor, en contra. A moción queda aprobada por 13 votos a favor e 11 en contra. Moi ben, pois hai 2 preguntas e un rogo. Pregunta do Grupo Socialista e 2 preguntas. Non sei. Unha sobre turismo e outra sobre urbanismo. Gracias, señor alcalde. O inicio do traballo de tramitación da candidatura de Ferrol a Patrimonio Mundial cumpre un cuarto de século, 25 anos nos que os gobernos municipais teñen apoiado, en maior ou menor medida e con máis ou menos acerto, as persoas e os equipos encargados de elaborar o expediente. Despois de que no mandato 2011-2015 se producira unha parálise do mesmo, coincidindo coa falta de apoio da Xunta de Galicia, o goberno de Jorge Suárez retomou o tema dando un pulo ao expediente. Pero foi no pasado mandato de Ángel Mato cando se asumiu o remate do expediente, por unha banda, e a promoción e difusión do mesmo de cara a acadar o apoio cidadán e un sentimento de identidade vencellado á candidatura, por outro, cando verdadeiramente se tomou a consecución desta distinción por parte da UNESCO como obxectivo prioritario e unha das patas do proxecto da cidade. Coa Xunta apoiando públicamente, pero sen achegar ningún euro nestes 25 anos, debido a que a súa aposta parecía ser a candidatura de Ribeira Sacra e a Deputación como única administración realmente involucrada, o goberno local de Rei Varela levaba 18 meses sen impulsar a iniciativa ningunha neste eido. Co
co contrato de remate do expediente coordinado polo experto internacional Alfredo Conti, suscrito en abril de 2023, as accións de promoción xa deseñadas e a creación e comenzo do traballo dun grupo de xestión formado por Concello, Xunta e Armada, o PP non fixo absolutamente nada agás o Festival Ilustrado, ata agora coincidindo cun novo convenio suscrito coa Diputación Provincial por un importe de 100.000 euros. E agora, cando reúne, porque así o recomenda unha das accións deste convenio, ao grupo de xestión, ao que obviamente suma a institución provincial, e cando vai organizar actividades de rúa, tamén porque así se inclúe neste acordo, despois de ano e medio de parálisis nestas tarefas de difusión. En todo caso, o Grupo Municipal Socialista apoia todas as accións que vayan nesa liña e por iso pregunta o seguinte: cal é a folla de ruta coas achegas de cada unha das administracións implicadas que manexa o Grupo de Goberno e os prazos para a presentación da candidatura ante a UNESCO e como afecta a noticia coñecida esta mesma semana sobre un presunto favor da Xunta ao Goberno de Madrid para deixar o seu sitio a candidatura madrileña. Moitas gracias. Moitas grazas. Darálle contestación a concelleira de Turismo e Patrimonio Histórico. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, señor Fernández Beceiro e Grupo Socialista, este tema xa saleu este martes en comisión. E, bueno, quero comentarlles que xa yo dixen e repito as veces que fagan falta. Tras manter unha xuntanza o pasado día 2 de decembro no Teatro Jofre con todos os representantes das administracións implicadas, o Estado, a través da Armada, a Consellería de Cultura, a Deputación da Coruña e, por suposto, o Concello de Ferrol, acordouse constituir un grupo de coordinación interadministrativa para xuntarse cunha periodicidade de 6 meses para avanzar e poñer en común as liñas de traballo e os progresos no exercicio das funcións de cada un. O que comenta sobre a favor dunha candidatura en detrimento de outra, eu asegurolle que vostedes non leeron ben ou non se enteran. O que se dixo é que cando houbo que elexir sobre a candidatura da Ribeira Sacra e a da Paisaxe da Luz, a Xunta deixou paso xenerosamente a Madrid porque, segundo os expertos, ia moito máis avanzada e era mellor retirar a candidatura galega. Isto, señor Fernández Beceiro, ocorreu no ano 2021 e retirouse para perfeccionala e, afortunadamente, agora está replantexada e rematada para ser elevada ante a UNESCO. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Seguinte pregunta. Señor Reina. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, o motivo polo cal traemos hoxe esta pregunta a pleno é porque despois de reiteradas preguntas en incontables comisións en relación con este asunto, dicíndonos que se estaba recopilando a información, que se nos daría información e demais, a única información real que temos en relación con este expediente do que pedimos vista e copia é a publicada en medios de comunicación. Creo que era en febreiro do 2024, vostede falaba de que se abrían expedientes a empresas polos retrasos nas obras. Na mesma noticia falaba de que había un informe a finales do 24, creo que era, da Dirección de Obra para esa imposición de penalidades, e a seguinte noticia que temos en relación con estas penalidades é que este expediente non se ia a tramitar porque quedaba nun caixón. Entón, como os expedientes foron declaraciones entrecomilladas do seu goberno e como os expedientes están para tramitarse, non para metelos nun caixón, solicitamos vista e copia ante a imposibilidade de poder facer o noso traballo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Para darlle contestación, ten a palabra a concelleira delegada de Urbanismo. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, dicir que o expediente ia ir á comisión deste mércores, pero non se celebrou, polo que teñen por seguro que a próxima comisión, que será este mércores da semana que ven, se levará o expediente. É dicir que en ningún momento se dixo que el expediente iba a acabar en un caixón. Eso son declaraciones que está dando vostede por boas, cando en ningún momento se dixo eso. Moitas grazas. Moitas grazas. Rogo, señor Fernández Beceiro. O voluntariado é dos principais valores que teñen unha sociedade. Nos últimos anos temos visto a importancia das persoas que agasallan aos máis vulnerables co seu tempo
e axuda en situacións tan complicadas como foi o COVID ou xa máis recentemente coa Dana de Valencia. Por iso, as administracións, as que moitas veces suple este voluntariado, deben garantir unha boa formación destas persoas, así como debe axudar na medida das súas posibilidades no seu traballo, ademais de difundir este traballo que fan entidades e persoas voluntarias. En Ferrol existe unha oficina municipal de voluntariado, un servicio de protección civil exemplo para toda Galicia, así como numerosas entidades sociais que contan cun inxente número de voluntariado. E precisamente para poñer todo isto en valor, dalo a coñecer e tamén para poder incrementar o número de voluntarios e voluntarias nestas asociacións, o Goberno Socialista, atendendo ademais unha petición emanada do Consello Sectorial de Benestar Social, organizou en decembro de 2021 a primeira edición da Feira Municipal de Voluntariado de Ferrol, que se celebrou baixo aínda restriccións pola COVID no cantón. Malia as dificultades, a feira foi un éxito e para mellorala en 2022 desenvolverse na carpa de Nadal da Praza de Armas. Esta feira naceu coa vocación de permanecer no tempo e así o piden algunhas entidades, para as que o evento supoñía unha oportunidade para darse a coñecer e mesmo sumar sinerxias con outras asociacións participantes. Pero lamentablemente neste ano e medio de goberno e malas as nosas peticións, dende o primeiro momento o Partido Popular paralizou esta iniciativa. Por todo isto rogamos ao Goberno Municipal que retome esta feira e a promova de forma inmediata. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Rematados os asuntos, levantamos a sesión. Moi boas noites.